Somos Dani Cabo e Eros López. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal, como estades? Volta tras unha Semana Santa moi intensa, Eros. Sí, xa se sabía, non? Que iba a ser decisiva, pero creo que pos dous invitados de hoxe foi, vamos, a hostia, porque pecharon o seu ascenso a segunda federación esta Semana Santa. Sí, señor, estamos con dous dos protagonistas da fin de semana, Varo Fernández, Álex Cobo. Grazas por vir, que tal, como estades? Bueno, a verdade é que moi contentos, aínda coa voz un pouco ronca, pero mellor imposible, a verdade. Bien, estamos un poco jodidos, no nos vamos a engañar, pero bueno, eso es una muy buena señal. Resaca de 2 días. A resaca que merecemos. La frase. Can- La frase. Horas de festa, 48 horas de festa. Bueno, podríamos decir que prácticamente xuntámonos un pouco onte á tarde pa tomar algo tranquilo, pero bueno, con esta xente sabes que sempre hai lío. El hecho de jugar a las 12 no ayudó mucho, Mira. porque había mucho día por delante. Uf, alguén que se retirase antes de tempo, en plan que non poidese máis que desto que recolles Yo creo que no, ¿no? bomba de fume, El Noel Bueno. flojeou bastante. a pesar da súa corta idade. Sí, correcto. Es No un está, chaval no está con ritmo. moi profesional, non está acostumbrado Sí. a esas fiestas. Marchou pronto para casa. Ui. Bueno, Eros, sempre empezamos polos inicios, pero Sí. nesta ocasión creo que Home. o que procede é falar desa festa do ascenso, dese partido contra o Silva, bueno, empezar un Efectivamente. pouquiño por aí. Entón, por onde empezamos? Ti que dis? Pois eu diría que no día propio, no? Como vivistedes o partido que vos deu o ascenso? Bueno, a ver, a verdade é que eu xa desde o día anterior estaba na miña cabeza, sabía que íamos a ascender, a verdade é que un pouco visualicei ese momento xa dende os xoves que gañamos, sabía que o domingo iba a ser o día do ascenso. Viñeronme un flashback de mes que xogamos igual un domingo ás 12 e dixen eu, vais a repetir a mesma historia, xa intentas concentrarte ao final o máximo no partido porque é a mítica que estás pensando na festa e logo perdes ali e pa casa chorando, pero a verdade é que saiu todo perfecto, foi un día soñado. Asistencia de Varo, ademais, Sí, co exterior, a Luis Mesa temos sempre, a traballamos nos entrenos. Como biches ti, Alex, a Varo dende... Porque ti descansache, digamos. No, bien, yo como dice Paro, desde el jueves ya fue un poco la fiesta un poco contenida, ¿no? Pero ya sabíamos que ese partido marcaría un poco el devenir de la semana. Sí que es verdad que dentro del partido hubo momentos que en la grada no lo tenía tan claro, pero bueno, una vez que pitó el árbitro ya adelante todo. Claro. Incluso mellor dende o domingo, no? Esa vitoria contra o Estradense, das o pinchazo do Vilalbés, paras un penalti que foi un paradón. Espectáculo. Sí, comenzó bien la semana, ¿no? Al final sabíamos que era la semana que iba a marcar un poco todo. Se comenzó a dar bien el domingo. Sí que es verdad que no comenzamos bien, pero bueno, se dio bien. El jueves se dio mejor aún. Y Todo perfecto. Todo perfecto. E despois que? Ese pitido final e a invasión de campo, esa afición da U de Ourense que se desplazou ata Grela, ata Coruña. Que bonito, non? Sí, a verdade é que eu en medio do partido creo que puxeron a megafonía avisando de que non podía haber invasión de campo. Eu boteime a rir, sabía No que, creía nadie. que era imposible que a xente non entrase ao campo. Pero a verdade é que pásasete moitas cousas por a cabeza cando pita no final. A máis xusto estaba ao lado de Champi, con que viven miles de cousas. E a verdade é que cando hai anos que sai todo ben, parece que o guión é soñado, ¿verdad? E todo saiu perfecto, moitas emocións e moita alegría, sobre todo. Choraches, Varo. Sí, un pouco. Non chorei como tal de... Pero sí que ojos chorosos e un pouco emoción, sobre todo. O sea, polo que dis ibas chorar se perdiades ou se gañabades. Porque, o sea, realmente se perdiades, falábamos antes, Sí, que sí. sería unha pena, pero tampouco... Bueno, sería ascender na casa Sería contra o pe- Londres. pero quedaría feo, non? Porque era como esperar unha semana máis, o decíades antes. Sí, a xente viaxou a Coruña con a ilusión de ascender, irte pa casa ou esperar a tarde a que xogase o Vilalbés, agardar un resultado. O bonito era ascender canto antes, disfrutar xuntos e aos partidos que quedan, competir, disfrutar e
Eso, disfrutar dun grupo que a verdade que é moi difícil que se repita. O grupo que fixestedes fai máis especial este ascenso? Sí, a mí la verdad que me hace mucha ilusión, lo he dicho en otra entrevista, por la gente que lleva más tiempo. Varo, Champi, Viti, toda esta gente. La verdad que descendieron, ascendieron, lo pasaron mal durante 2 playoffs y ahora tienen su premio. Sí que es verdad que nosotros también lo tenemos, pero ellos han vivido sin sudores con esa camiseta y me alegro muchísimo por ellos. Entón, esa celebración tivo que ser bestial, non? Sí, O sea, nos vimos imaxes por aí, pero contade un pouco así algunha anécdota, algo divertido, como foi, como... A verdade é que eu creo que non só de alcohol, cando ascendes de alegría que tes, como que vas voando, Sí. O sea, non estás cansado, obviamente bebes moito, pero tampouco... Eu creo que da alegría que levas non fai falta nin beber nin nada. Sí. Hubo xente que sí que bebeu. Que se bebeu máis? Poder... Eu diría birras? que MVP, Gastón Celerino, Gastón. sin dúbida. A muller non sei se foi a recoller os nenos ao colexo ao final ou non. Que remate de cabeza ten Gastón. Buah, Yo le remata digo que todo, chute los penaltis con la cabeza. Un fenómeno, a verdade, que sabíamos que era un crack, pero Sí. estuvo a altura do que esperábamos. Sí. Tamén vin moitos gorros de capitán, non sei se houve La brada iba con... Esa é Bravo. unha intrahistoria de que no ascenso de preferente a terceiro Hugo García, que era o capitán, Sí. levaba unha gorra, era un pouco homenaxe a él, que é unha lenda do clube. E a verdade que dixemos, se volvemos a ascender, temos que mercar gorras para facerle unha homenaxe a él. Estaban Sí, preparados. señor. Non estaba ti levabas a pucha do lobo, mítica. É que non o vin. Me la dio Pablo. Sí que me la dio Pablo en la grela, saqué un vídeo rápido, pero la devolví porque dije, si la quedo la voy a perder seguro. Y me sabía muy Que mal máis por la da, gente. compras outra. Que era de alguien, no sé de quién, pero era de alguien. Eu estaría toda a noite ca pucha do lobo, xa podemos decir que é o teu apodo, o Lobo Cou. Parece que ha quedado, pero bueno. Está guapo, mola. O lobo. Carisma ten. Eu non sei, así temos unha pregunta por aí, creo, de Iván. Pode ser? Iván de G, experiencia máis graciosa do día do ascenso. Buah, es que onte comentando así alguna anécdota, es que pasaron tantas cousas que non te enteras de todo, sabes? Porque ao final Pódense contar todas. estamos por toda a ciudad esparcidos, había xente nunha fonte, outros no bar, outros tal. Eu creo que a experiencia máis graciosa foi que Viti tiña que dormir na casa, acabou dormindo con Gastón Cellerino en casa de Héctor. Y lo Vaya están dos. buscando E al todavía. día siguiente chámame Javier Orbán preguntando por él, que chamoulle 20 veces. A novia de Víctor tamén chamándome que onde estaba, que no pasou por casa. Eu a verdade temíme o peor, pero bueno, ao final Que temías, Varo? Que pois temías? non sei. Igual que Incluso- dormeu en unha cama de cemento, que non sabíamos. Nunha acera aí. Sí, sí. Pode ser, Un todo pode soportal. ser. Houbo algún con problemas para subir a fonte ou alguna Buah, cousa? yo subí y los de la gorra y vestido azul, la policía me hicieron bajar. Calma, Iba chaval. a ponerle la bufanda ya, pero no me dejaron. Joder, que bonito que estaba todo, o sea, vemos imaxes, un montón de xente de Ourense ali, cas camisetas, Sí, la verdad eso. que moi ben. É que porque no caso, bueno, en ambos casos viviste des ascensos, Varo tamén cau de Ourense. Pero no, ninguno comparable, sí. No teu caso, que era o primeiro cau de Ourense, preguntarei ahora a Varo por como foi o anterior. Que diferencia hai por exemplo, con Fabril, Claro, yo haciendo con Fabril sí que es verdad que meter a 10.000 personas en Riazor el día del partido del playoff, pero después la fiesta es privada, digamos, no vas a ningún lado a celebrar. O Pelica, ¿no? Claro. Hacer la cena y vas a para eso. Sí. Después haciendo con el Arosa en pleno COVID. Claro. Poca gente en el campo, la celebración también un poco contenida. Y esta pues no tuvo sentido, no tiene comparación. yo Hombre, creo. que eu creo que o principal beneficiado da noite foi o dueño do Panchito, do bar que estaba ao lado do Couto. Panchito, el que estaba enfrente de la fuente también. Y, E despois non fuche desde pubs e tal. Non y acabaste y los de... que abrieron por la noche, claro. After en... Como era ese, Darío? Inferno? Lucifer.
A verdade é que non creo que o Lucifer non abría, pero fuimos a 2 pubs que se abren todos os días. Un perigo, Ourense. Houve un baile completamente histórico de pole. Sí. Hueso histórico, sí. Joder, que casualidade, Quen o diría? Pol Bueso, a verdade é que dá igual que beba ou non, é un personaxe, é un tío, o sea, un 10, un profesional como a Copa un Pino, pero logo ten unhas saídas que é moi graciosa, a verdade é que tes que vivilo, xogar con él. Que histórico. Non había Pol o Bueso. vídeo, non me acordo, un vídeo creo que subiu Borja de Paul durante a temporada. Che, fai pouco, non? Sí, cunha comendo unha onza de chocolate e tiñas que comela sen usar os brazos. Pua, que guapa esa. Sí. Hai que facela un día. Tiñamos que te lo preparar. Vou a traer de reto do Furancho un día. Sí. Bueno, despois temos unha pregunta precisamente do vosso preparador físico de Héctor que di MVP domingo a noite, pero supoño que el xa o sabe de primeira man. Sí. Él también tiene medalla. Home, si levou pa casa aos Viti e a vaya dous animais, levou... Tiña camas pa eles, porque cuidado. Sí. Creo que durmieron no sofá un sí, e outro sofá, no y algunos juntos y algunos abrazados. Joder. Non sei, despois temos a peor resaca, pues temos apuntado que Viti perdeu o móvil, pero non sei se... Eu creo que Pablo Parrilla está moi mal, que onte non sabe da casa, debe estar, pero bueno, el ten callo, eu creo que se recupera pronto. E no mellor reengancha hoxe, Onte Champi tamén iba fino, non? Si, eu a verdade, cando cheguei ao bar quedei-me flipando un pouco do ritmo que levaba, pero bueno. Histórico. É o que decía, merecía. Merece. Tuvo contenido, pero se desató. A verdade é que sí. É que xusto temos unha pregunta de Chispo_ou que di: por que Varo non marchou cando descendimos a preferente? Grazas infinitas. Ollo, que se pon sentimental Chispo. Joder, é que é verdad. É unha pregunta que a veces me facía ata meus pais, miña novia tamén me decía, pero como te vas quedar? E eu decía, xa, e que fago? Tiña creo que 22, 23 anos. A verdade é que decíaste un pouco, como vas a quedarte en preferente despois de ver un filial, haber xogado todo, tiña ofertas de equipos, vos de terceira. Pero a verdade é que eu non sei, é unha miña cabeza o que sucedeu onte iba a volver a pasar. Eu creo que a xente merecíase que os que descendimos quedásemos nos dar a cara e merecían que o equipo ascendese a categorías superiores. A verdade é que sempre o comentaba con Viti, cando tomas unha decisión co corazón en vez de ca cabeza a veces sae mal, pero esta vez a verdade é que sabe todo Vou me emocionar. de película. No, es que é verdade, sabe de claro. película, baixamos e parecía que o club daba un paso atrás, que iba a desaparecer a masa social, todo o contrario, parece que foi como punto de inflexión do clube, eu creo que foi ese descenso. Que recordo dese descenso, ademais, con Hugo García precisamente chorando, tal, joder, que pensas agora e dis... E logo o seguinte ascenso, xa directamente playoff. E Varo destápase como goleador, que marca 7 goles en preferente, o tipo, cuidado. No, a verdade é que con Jorge de Dios descubrín unha faceta miña que non coñecía, empecé a xogar en diferentes posicións do campo, a verdade é que foi un ano espectacular en todos os sentidos de preferente, creo que fixemos récord de puntos. E mira, grazas a ese ano, pois agora estamos celebrando todos. Efectivamente. Podes decir que Varo era o Joshua, foches o Joshua Kimmich, así un pouco. Chegaches a xogar no medio do campo? Sí, eu xoguei algún partido titular de medio centro. E además a Jorge gustanlle moitas mobilidades de lateral por dentro, champi lateral dereito. E a verdade é que sabe genial. Aparte tiene un exterior así para finalizar la jugada. No lo habéis visto todavía. Solo la sacan los entrenos. La de Modric, esta de meterla así. En la lomba van a pasar. En la lomba hizo una asistencia con el exterior. Que consellos vos que tedes experiencia xa en celebrar ascensos, non? Que consellos lle daríades a alguén que vai subir de categoría? Porque agora, pues, por exemplo, o Barco está cerca de subir, moitos equipos abaixo. Subiu o Antela, que son veciños, aí de Xinzo. Dejarse llevar. Sí, al final son momentos que durante la temporada son los que más te vas a acordar al cabo de los años. Yo ascendí y solo me acuerdo de las últimas jornadas, de la celebración, dejarse llevar, ver a la gente cómo lo disfruta y sentirlo. E aguantar ata que o corpo poda. Esa era unha pregunta. Non de se tasca, non. Ascendes no vuelve, unha vez, dous, como moito na túa vida, así que ou tres como Alex. Aproveita a noite, o día, desayuna cos teus compañeros. Eso es.
Aguanta ao máximo. A mí, eu vou dar outro máis, é atento aos teus compañeiros. Porque Sí, non acaban como bici. Sí. é que a min pasou unha parecida nunhas tantas. De repente desapareceu un, fomos buscalo e estaba no baño. Levaba 50 minutos no baño. Durmindo, non? Acompañado. Que valor lle dades ao tema de sair campións con tanta antelación? Non sei se vos preferíades un ascenso con gol 95 na última xornada no Couto, por exemplo. Que preferiríades? Mira, yo que te pregunté hace 3 semanas. Es verdad. ¿Firmarías ahora mismo ascender contra el Viveiro en la última jornada? Y era cuando veníamos de empatar en Somozas, Gran Peña. Y no teníamos nuestra mejor sensación. Teníamos que jugar Estradense, Villalbés en casa. Y dijimos, lo firmamos ahora mismo. Lo firmamos ahora mismo. Sí. Porque para al final... Sería bonito tamén. Al final también vivirlo así y dejarte llevar ahora estas 3 semanas, disfrutar de unos entrenos más, un poquito más... Pensando xa no que Claro, ven. eso. No, así también está bien, la verdad. Deixándolle gañar a Londres. No, eso A me dá Sarriana, a Sarriana. moita rabia que a xente pensa que vamos a ir a... Non sei, nos queremos ganar todos os partidos, só perdimos un partido na Liga, non queremos perder, menos na nosa casa. Facer historia. Eso é, vamos a ir a gañar todos os partidos, somos xente competitiva, porque xa hai xente que non, tal, vades deixaros gañar, non, eso, xa che digo que non vai pasar. Esta pregunta, cuidado, o sea, de que non están obligados a contestala. Ostras, cuidado, Eso peligra, Con que vos quedades? A ver. Gañar o Alondras e quedas sin playoff? Gañar a Sarriana e quedas sin playoff? Ou gañar a Viveiro e descende no Couto? Hostia, isto é unha azotada criminal, Esta é obra de Vieito, seguro, que non puido ir hoxe, pero por aí a meter. Es que al final... Eu con que non sea a segunda, váleme calquera. Decide a segunda solo por fastidiar a él. No, eu a verdade é que non lle... Gañar os 3, pero Sí, que non te iba a decir. que non ser xuíces de nada, Claro, sabes? eso es. Que... Varo, o Viveiro descende se lle gañades. No, pode chegar non, salvado. gañou No, este finde, non? Eu estou poñendo unha suposición. Ah, Vale, pois non vos mollades, non? Digamos. No, hombre, No. hay 33 jornadas antes para Salvarse, para non? hacer el trabajo. Perfecto. Pois imos falar dunha cousa moi interesante que xa falábamos un pouco antes, o tema de caer e levantarse, desa resiliencia da U de Ourense, porque, bueno, recordemos ese ascenso dende preferente, despois daquele descenso, Varo, ti levas bastantes anos na Udo, sí. e despois esa temporada 22-23, entrades en playoff. Ao mellor a xente non o esperaba, pero chegades a playoff e quedades quedando quintos en Liga. E que pasou? Porque xogades contra o Arousa nese ascenso, nesa fase de ascenso. Que pasou? Pois a verdade, eu creo que foi un ano que ninguén contaba con que xogásemos a fase de ascenso. Eu creo que pecamos un pouco de quizás non exceso igual de motivación. Fomos a Arousa e meteronos un gol temprano cun medio erro noso. Eu creo que quisimos ir moi rápido a empatar e ao final nunas eliminatorias al final ir perdendo 1-0 non é un mal resultado, sabes? Podes quedan moitos minutos por diante, se tes que ir a tumba aberta é mellor ir nos últimos minutos. Eu creo que pecamos un pouco disso, pero es que éramos un equipo así, que de corazón remontábamos moitísimos partidos, perdendo 2-0 íbamos arriba con todo e remontábamos. Eu creo que o que nos levou a xogar esa promoción foi o que nos deixou eliminados no playoff, pero bueno, eu creo que tamén ese playoff foi un pouco aliciente para o seguinte ano facer un equipo que de verdade loitase xa por ascender. Eu sí que é verdade que na ida, eu estive nese partido de ida, o 0-0. Couto estaba precioso. Sí, e foi increíble que non gañásemos ese partido, xogamos moi ben na Ostras, casa, todas. tivemos moitísimas ocasións, pero cando non está, a verdade é que o Arousa tamén merecía pasar, que fixe unha temporada moi boa e bueno. Como ti estabas no Bergantiños, non sei se seguías así. Yo estuve en Bergantiños y ese partido estuve en la Lomba. ¿Sí? Sí, de hecho, a las 2 semanas o así me llama Fer y yo no tengo dudas de firmar porque había estado y había visto el ambiente, había visto la afición, había visto todo. Da U de Ourense? Da U. Claro. E é que eso é o que falábamos un pouco antes tamén, de que xogando na U de Ourense sintiste futbolista, correcto, precisamente pola axuda da afición. Non sei
Poñedevos un pouco sentimentais, como veis... Como che gusta? Como vedes a afición da U de Ourense? Porque é unha maravilla, por certo, non o comentamos, é o sexto ascenso en 11 anos, pode Sí. ser? Sí, Efectivamente. Lo pusieron otro Una día, sí. animalada. Con descenso polo medio, sabes? Claro, claro. É que... Non se aburrir, non se aburra a xente de Ourense. Y 2 playoffs, aparte de ascenso. Claro, en 3 anos estamos en segunda división. Ojalá. Las estadísticas dicen eso. O primeiro equipo de fútbol popular en chegar á segunda. Ojalá moito. Como foi ese golpe de caer 3-0 despois na volta, na lomba, primeira eliminatoria de playoffs? Como ese verán como foi? Porque tampouco contabades estar aí, o mellor, non? Sí, sí que é verdade que cando quedas eliminado o golpe é moi duro, estás triste, pero a verdade é que co tempo dices, o que logramos foi o primeiro playoff na historia do clube a segunda. Recén ascendidos. Por eso. Sí que é verdade que o que dixen antes, grazas a eso como que cambiou un pouco o chip ya de decir, se logramos chegar ao playoff igual é o momento de dar un paso, sabes, hacia adiante, fichar xente como Alex, é verdade. Sí. Luismi, Lucas xa con contrastadas. Yelko e intentar pois acadar xente como Parrilla que moitas veces son incógnitas ou Justino este ano e acaban sendo xogadorazos que marcan as diferencias. Que eso tamén un pouco a clave. É que temos por aquí apuntado que formades un equipazo para o ano seguinte, con chega incluso Alex Fernández a mitad de tempada, claro. Jesús Ares, Santi de Prado. Sí. Como foi a tempada, chicos? Empezades crendo que... Porque como chega a túa fichaxe pola U de Ourense? Pues es eso, son 2 semanas o 3 después de que ellos pierdan en Arosa. Yo estaba de viaje y me llamó Fer. Nada, fue rápido porque fue fácil de hacer. Me explicó que querían hacer el proyecto para ascender, que venían de hacer buena temporada y me dijo un par de nombres así que tenían pensado fichar y dije, vamos allá. Sin pensar. Y la verdad que la temporada pasada sí que es verdad que comenzamos muy bien, estábamos líderes sin perder en la jornada 6-7. Parecía que éramos invencibles hasta que nos pegaron un palo. Y ahí nos dimos cuenta de la realidad, ¿no? Cal foi o pau? Barbadas, Sí. sí. Fue no derbi, 1-0. Sí, 1-0 de penalti, sí. La verdad que hicimos mal partido ahí. Pero bueno, te das cuenta de la realidad. Sí que es verdad que nos metimos en un bucle un poco desquiciante, que no salíamos de él. Me acuerdo antes de Navidad jugar contra la Rosa, Bergan, de hacer buenos partidos y no ser capaces de puntuar. Y bueno, después al final de temporada sí que es verdad que volvimos a sacar la cabeza y nos metimos en playoffs, pasamos la primera ronda, pero bueno, fue outro palo el barre. É que o Bergan andaba o ano pasado, eran os teus compañeiros, non lle decías, hostia, era o super equipo, era... Sí, veías que no que fueran sobrados, pero tenían una plantilla que, bueno, que la siguen teniendo casi en segunda red y están rindiendo. Sí. Nada, resultados melloran, hai un cambio aí no banquillo a falta de 8 partidos. Jorge de Dios marcha, chega Borja. Como foi esa acollida do que ao final pues levou agora a ser campións? Quedaban 8 xornadas, claro. É o playoff. Chega Borja e que pensades? Decides, este tipo non o coñecíades, supoño. Non, o sea, sí, coñecíalo por quen era, pero futbolísticamente como adestrador non o coñecíamos. A verdade que estábamos tristes ao principio un pouco por a marcha de Jorge, porque ao final foi el quen tomou a decisión, porque é a persona que máis quere o club, el pensaba que estaba xa nun bucle que tiña que dar un paso ao lado. Foi valiente porque eso non o fai casi ninguén. E a verdade que cando vino Borja estábamos un pouco ca incógnita a ver como era como adestrador, como persoa. E a verdade é que os primeiros días a mí sorprendeume sobre todo a cercanía que tiña con todos. Que parece, sabes, o ves, 1,90 m e tal, tanquete, xogador profesional, tal, e dices tú, este igual ven aquí, sabes? E non, todo o contrario, super cercano. E a verdade que fui capaz de dar na tecla que facía falta nese momento. E a verdade que o ano pasado foi unha verdadeira pena que non acadar ascenso, porque estamos a un nivel espectacular de xogo, de todo. Pero nos playoffs, calquer detalle, un minuto, pasan cousas raras que non pasan todo o ano, metente goles que non te meten todo o ano. E ao final, pois, non se É que, por exemplo, ese partido a eliminatoria contra o Arousa que é histórica, contade a vos, é que eso tivo que ser bestial, claro, ese gol de esa la prórroga, Dios. Veníamos del Couto de ir ganando 2-0, que te empatan 2-2 y esa semana
estás un poco caído no te, no te vas a engañar, porque Es va que la ganando Lomba- 2-0 y tienes que ir a la Lomba. No te sirve el empate en la prórroga. Y después entras en la prórroga y se desata la locura. Empiezas ganando. Empiezas ganando, te empatan, Te en empatan el, de penalti, casi en no, el no 80, es. sí. Que dura. Outra vez. Me acordo que, esa es outra vez, que sí. estás na prórroga non che vale o empate. Con Claro. o empate non había penaltis, pasaban eles. Eu me acordo que Borja dijo, tranquilos, como Vamos que, a... Sí, no, como sí. que non fósemos arriba, tal, como que Sí. tranquilos e había que apretamos nos Sí, últimos total, sí. minutos. Sí. E ao final unha falta aí ideales, me acordo un centro espectacular. Sí. E remata Corre- rojo e correxei. le cae a labrada. Sí. Ese momento, Yo me tiré a la grada, sí, explosión de cabeza, total. sí, sí. A ti, na grada que xa coñecías, Ya conocía, sí. Pero que, como... Buah, eu nese momento pensei, este é o ano, Sí, sabes? sí, lo piensas, sí, sí. Se gañamos, además, logo xa estamos xogando moi ben, e eu dixe, no, este é Sí. o ano seguro, pero... Pero logo Crueldade. outra eliminatoria completamente Otra tola. locura. Sí. Crueldade ao extremo, tío. Sí. Como foi esa eliminatoria final contra o Gran Peña? Que, bueno, quedaría despois enfrentarse ao Salamanca, pero como foi? Bueno, que non sabríamos se nos tocaría o Salamanca, que son mítico. Bueno, sí. Sí. Nada, foi unha locura Sí, tamén. outra locura. Eso creo que foi dos mellores partidos que fixemos, sen dúbida, na casa. Xogamos un fútbol espectacular, 3-1. Vamos 3-1, damos dos Dos palos. palos, No 70, que era para ya Sí. xa matar a eliminatoria. E de repente metenche un golazo, creo que foi Óscar, ¿no? Millán, creo, sí. Millán, Sí. que Sí, un golazo por la escuadra, Por la sí. escuadra, e logo no último minuto un balón que parece que non tal, Sí. de espaldas, se gira que se rompe a cadeira, non sei quen era, e a mete o pao Sí. contrario, e te quedas, "Pa, non pode ser outra vez, sabes? Hmm. Outra Ya, vez a sí. Barreiro a remar. Y aún así llegamos a Barreiro, comenzamos ganando. Serviu empate en Barreiro? Tampouco. Tampouco. No, Buf. tampoco. No, es que era eso, tiñas que ir a gañar, Sí. e empezamos gañando tamén. Marcaba Estamos ganando, Lucas. sí. Sí. Despois que empata, o sea, remontan xa antes do A la descanso. media parte sí. vamos perdiendo, sí. Que pasa no descanso? Que di Borja? Nada, otra vez tranquilidad, Sí. el mensaje de vamos a tenerla. E as tivemos. Sí, las tivemos. Moi claras, pero... De hecho, me acuerdo subir a rematar una y que se quede el balón botando ahí delante. Porque tenía un jugador delante. Si no meto la pelota ahí. Dios, histórico Cobo. Se va a marcar Cobo, que dá... Entrou, a prórroga. entrou Corzo de Corzo. dianteiro. Sí, acabamos jugando con E Viti, tuvo, Corzo. tuvo dúas clarísimas, Sí, una sí, que sí. saca Yu bajo palos, que llega a man, que rebota. Acordo. Jugó a volei ahí. Y gracias a eso la Roubo do verdad... Gran Peña, podese decir? Robo, no. No. Pero jugaron a volei durante un pero segundo. En directo... Nah. Ves que te dan a mano, obviamente non me vou por analizar Sí, o no te- reglamento, no si te da, claro. se rebota e tal, obviamente dices tú, último minuto, xa me lo como, que pasó Sí, eso. lo piensas unos días después, a lo mejor lo O piensas. pobre pero- Martín do Campo de Labrada, 11-7 partidos, que Sí. pouca broma eso, sabes? É verdade, outro non me acordaba desa sanción. De hecho, a mí Martín desafoume porque iba eu contra él. E se puso el diante. Home, é que E dixen eu, madre mía, Martín, da que Sí. me acabas de safar. pulsacións a... Nah, Claro. ida de olla total, estábamos desquiciados ya. E despois pito final, había, imagino que, bueno, non recordo agora, imagino que había un montón de xente de Había Audo. mucha gente, sí. Increíble. Durísimo, non? Outra vez, Con, durísimo. é que a crueldade ti, Varo, que estás acostumbrado como a min a sufrir o fútbol, ese Atlético de Madrid, Tal cual. parecía un pouco ese estamos gafaos, tío, non? Sí, eu decía, é increíble, o sea, cuando parece que o que dis ti, que se vai pasar algo malo, nos vai pasar a nos. Sí. Pero bueno, eu creo que xa este ano cambiamos a dinámica. Sí. Unha vez cambias a dinámica, pois pode pasar todo o contrario, sabes? Porque por peores dudo que volvamos pasar, que podemos pasarlas, pero... Sí, Ao hombre. mellor chegades a playoff e volvos pasar. É que, cuidado. Sí, Pero igual, sí, Se sí. chegas un playoff, Sí. que fixeches cosas ben. Sí, pero bueno, este ano mantedes a base e añadides pues, pezas como Gastón, como Paul, como Sí. Cabarcos, volven o Sean Emigui, Justino, que xogador revelación, pa vindo É o que falamos, Cal era o vosso obxectivo? A ver, yo creo que cuando comienzan a formar plantilla, Borja y Juan lo hacen muy bien en el hecho de firmar ese perfil de jugadores que Paul, Gastón, que sabes que te van a dar quizás lo que te ha faltado la temporada anterior. De, si te metes en playoff, que sea de otra manera, ¿no? Claro. Y bueno, al final no nos hemos metido, pero nos han ayudado en otras situaciones. Sí. Me acuerdo en la primera vuelta de Betanzos, de jugar Arteixo en casa, empatar a 0, de tener que ir a Barbadas y estar casi obligados a ganar. Y esos jugadores en esas semanas pues te dan la vida.
Sí, Cabarcos que mete, Claro, creo Cava que mete tamén. gol esta semana e dá asistencia. asistencia. Correcto, sí. A moto das Pontes. Oye, É que tamén é clave tamén ese regreso, por exemplo, de xogadores da casa como Xian, Migui, xa con outro nivel, Justino sorprendendo, o sea, é o que comentades. Creo que deron na clave totalmente para a xente que facía predicións como a nós. Pois foi como pilonos por sorpresa ao No, principio. E agora é fácil sí. decir, mira que equipazo teño. Sendo obxectivos, ninguén nos dá por favorito, seguramente. Quizás porque xente como Xian, Migui, Justino non son xogadores que digas ti que non veñan contrastados de segunda federación de categoría superior. E mira ti. Obviamente a xente opina do que coñece, se non coñeces os xogadores non vas a opinar. Claro. Pero a verdade é que xogadores con veteranía como Paul, Gastón, eu creo que fan moita falta, sobre todo cando as cousas van mal, danche como esa calma que fai falta en algúns momentos. E logo a xente xoven que de Ourense ven con as gañas de comerse o mundo e ao final xuntase eso con un bo grupo, ter as ideas claras, un bloque defensivo a verdade que é moi bo. O que dico, hai partidos que igual non gañas pero non perdes, e ao final o que vaiche facer gañar unha liga é ser sólido atrás durante toda a tempada. sí, sí, porque desa solidez só unha derrota, o sea, casi só desa aude dos invencibles, ¿no? Pero aí o Betanzos Sí. Uy, o 29, Betanzos, o sea, sí, fixo os pupiños. Betazo, no. Quitou unos 5 puntos, Sí, o 5 Betanzos, puntos, sí. Estaban convencidos de quitar vos o ascenso. Sí, no, hubo momentos que cuando empatamos O en casa comentar. con el Betazo dije, hostia, ojalá no nos acordemos de estos puntos, Siempre pero estábamos, lo pensaba. nos vamos a siempre. acordar. nun de playoff Betanzos. contra o Betanzos. No ascendíamos. Estamos Tal cual. pensando sempre, vamos a acordarnos Sí. de Betanzos, toda non sabía. Sí, que sí, sí. Igual nos jode o ascenso que son 5 puntos. O a Londres, esta semana, mellor tamén se acorda do... Sí, tamén. Sí. Joder. É o fútbol, é así. Vos notabades vos superiores ao resto de equipos, sinceramente, porque Pues foi unha... No era la sensación de notarte superior al rival, pero sí de notarte con mucha seguridad, de igual estar jugando un partido, ir ganando 1-0 y saber que era casi imposible que te marcaran un gol. Y esa sensación, al final, te da mucha seguridad y... Que claro, está Lescou en portería. No, bueno, sí, también te tira digo, un tiro. hubo una racha de 6-7 partidos que creo que ni me manché la camiseta. Que tío, cantos partidos en recibir gol? Que estas 16. 16, 17, sí. Zamora, seguidos. Seguidos sí. hubo una racha de 6-7 y después otra racha de 6-7, sí. Parando penaltis, como sempre. Que tío. O Zamora da competición. O Diego Alves de San... ¿Dónde eres? De De San Boi del Llobregat, San Boi sí. del Llobregat. O Diego Alves de ali. Seguramente. Para penaltis. Seguramente. Bueno, hai unha pregunta aquí que de Jonathan Neil XT2. Bo nome. Vaya nombre se puxo. De trapeiro. Varo, que sintes polo Ourense despois de tantos anos? Sentimentalismo. Outra vez. A muerte. No, é o que digo eu sempre, eu xa aunque nací en Vigo xa me considero de Ourense, sabes? Levo aí moitos anos, estou encantado ca cidade, xa vivo aí moito tempo, pois é sin dúbida o clube que máis cariño voulle ter sempre, o que digo eu sempre, é un clube no que non te podes ir, só te podes ir se te botan, sabes? É un club no que tes que Como estar e Madrid. querelo. Eso dixeron Sí. as persoas do Madrid. Sí. Pois é o mesmo, para mí é o mesmo. E ti, Alex, como ves? Como Y la que- verdad que la gente ya desde el primer día me recibió increíble, sobre todo bueno, los compañeros y la afición. Y este año pues ya se convirtió en una locura al final. Casi Lo que hablábamos antes familia. de que la gente montó hasta una peña con la mítica frase y Que vengo loco. yo es que sí, es que no tengo... O ano en Amoeiro vivindo. Sí, sí. Sí, la verdad que sí. Xa vamos a ir un pouco a risa, ¿no? Desta tempada. Cal é a vosa anécdota favorita deste Así de deste bestiario, ano? unha que se Sí. poida contar. Wow, non sei. No me acuerdo. Sé que hay muchas, pero... Seguro, cada día. Con Borja, con Paul, hai... A verdade é que cada sábado sempre facemos Sí. algún xogo así tal, Héctor o Prepa prepara o que o puso de moda aquí que se tien, creo, no Betis, de facer xogos así os sábados. gincanitas? Sí. Que facíades? O xogo de activación. Sí, esta- e a verdade é que son moi graciosos. Ahora andamos cunha pinza vermella Esa é buena, sí. que durante toda a semana alguén a leva, sabes? O Imagínate xogo do Hai que- tapón este mítico de... quen teña a pinza o sábado Antes antes de- da charla
ten que facer un reto que... Y escribimos unos papelitos con un Sí. reto y los echamos a un sobre. Hai cada locura aí. A ver, retos. Por ejemplo, Javier que se han Labrada cumplido, sí. tuvo que dar volteretas de un área a outra. Sí. Matobu tuvo Rollo que... non mortais, non? No, por eso es- Matobu tuvo que ir con los zapatos atados desde o Panchito ao Couto. Ahora Justino esta semana entrenó un día con peluca. Sí, con una peluca azul, la afro, todo entreno, que parecía un xogador de clubes pro. Sí, ¿sabes? que decías, dijimos, wow, cualquiera que nos vea no estamos jugando el ascenso. Y dice, hostia, ¿qué eu va a dixen, pasar aquí? Joder. semana de clave xogando contra o Estradense, e al vez un tío entrenando con una peluca azul de afro. Joder, ¿sabes? pero eso quizáis tamén é un pouco Eso te moi hace- importante, non? Eso te hace estar arriba. Vas contento Sí, sí, a adestrar, aunque hai unha semana mala que perdas, Sí. sabes que vas a ver a xente que Sí. vai te facer reír e sacar unha sonrisa sempre, a verdade que eso. Imagínate ya, ahora, hostia. esta semana, todos os que están ahora en playoff entrenando con pelucas azules. Sí. Molaba, Cris. Ojalá. Indo un pouco polo dos retos, houve algunha aposta de si ascendíades? Algún Eu número? dixen que iba a facer o Camiño de Santiago con Alex Vázquez o do Clube Deportivo Bar, Sí. primo teo. Primo, dale. Un saúdo lle mando, que a ver se ascende esta semana tamén. Ojalá. Ascenso e boda. Sí. E despedida de soltero, que é o máis importante. Aí, cuidado. E terei que facelo, irei con el, a ver se o facemos desde Sarria, creo que Digo eu. Ele de aí e aproveitamos. Pasaras por Melide, Home. tomalle un pulpo. Claro. Vos aviso. Que máis? Pois... Houve moitas discusións con Borja. Parece un tipo con carácter. No da mucho pie a No. discutir con él. En plan, aparte de que impone y tú no te atreves mucho a responder, no, pero aparte es un tío que es sensato y que te da pie a hablar con él de todo lo que necesites, sean cosas más abiertas, más cerradas, estés más enfadado o menos enfadado con él, siempre te recibe, Sí, siempre te recibe igual. Eu creo que non discutiu con nadie, aunque a verdade é que aunque non xogues ou Sí. a xente que non xoga igual que diste, sabes, pode estar cabreada con él. Non, a verdade é que estamos No es capaz todo o de mundo eso, está sí, contento e no eres nadie capaz, discute sí, sí. con él, que eso é moi difícil É o lograr. máis importante, Sí, casi, tamén, non? Sí, sí, sí. Abriu algunha botella de viño ahora das súas, digo, da bodega. Onte non, a verdade. El tipo no- Pero no- cando no vamos cando fai alguna comida na súa casa, a verdade é que invita a Sí, todo sí, sí, e en ese sentido. pórtase ben. Sí. Que tal o viño seu? Ben, bo. Eu de viños ni idea, eu sei, Yo tampouco, yo sei tampouco. blanco ou a coña sempre de tinto. Huele a tinto. Aquí non hai quen viva. C1 de cuñadismo. Totalmente. Sí, sí, sí. Oye, credes, unha pregunta tamén, crees que sería un fracaso non haber ascendido este ano? Yo siempre Oye, digo pregunta, que es un fracaso, porque ¿cuánta gente se marca el objetivo de ascender? Sí. Para la Rosa, que es un fracaso meterse en el playoff o no, porque para mí tenían que haber ganado la liga y no la han ganado. Claro. Que es un fracaso. Bueno, está en playoff y a lo mejor no ascienden, pero joder, es que É a es mítica muy esta, difícil. Sí. De, A ver. o resto de equipos que non gañan, fracaso. No, Sí por que, exemplo, a sí, Champions. sí que es cierto que a lo mejor sí que si tienes un presupuesto alto y firmas a jugadores importantes y así, pues lo ves como un fracaso, pero es muy difícil. Xa. Falando un pouco do Arousa, como vedes a loita polo playoff xa vendo un pouco dende fora? Quen credes que se vai meter e quen vai ir á eliminatoria nacional? Eu a verdade é que me está sorprendendo un pouco, que parece que están perdendo bastante os de arriba. Sí que é verdade que ao final os últimos partidos de Liga da igual contra quen Sí. xogues. Ata parece que é mellor xogar cos de arriba que cos que Sí. están xogando a Sí. salvación. Pero non sei, ao final depende moito de como chegues as últimas xornadas. Igual as últimas dúas xornadas gañas, se te metes na última xornada e vas ao playoff ca frecha para arriba, igual o Villalbes Sí. que estuvo toda a tempada loitando con nós que polo primeiro posto, parece que quedas segundo ou terceiro e chegas como máis Sí. con non tan boa sensación. Sí. Ao final o playoff da igual como chegues, Son tamén te dinámicas, digo, sí. En esas alturas son dinámicas al final. son detalles, pode paisar calquera cousa. Non lle gusta mau a palabra dinámica, Mala dinámica. Él dice, ou gañas ou perdes, dinámica... Sí, nada. no, pero ahora cuando cambiaron el formato este de segunda división, por ejemplo, creo que los primeros 4 o 5 años había ascendido el que entraba como último en el sí, playoff. sí. De hecho, con el Depor entramos como terceros o así.
É verdad. Y asciende asciende el Mallorca, sí. Sí, mítica. Bueno, temos unha pregunta de Víctor Ouso, que é un clásico seguidor do Arousa, Riste. amigo, sí. Di, Alex, crees que Alon vai facer o resto como cando ti xogabas no equipo? En plan, refírese a si chegan a playoff e tal, que Alonba vai ser un xogador número 2. A ver, para mí, por plantilla y por equipo, así debería. Sí que es verdad que se metieron en ese bucle que tuvimos nosotros el año pasado, por ejemplo, de no conseguir ganar. Y cuando te metes ahí es muy difícil. Ahora con Lemos han vuelto a volver a la senda de la victoria y ahora mismo están dentro y yo creo que van a entrar en buena dinámica y con la plantilla y los nombres que tienen son claros candidatos a ascender. Iba a poñer un compromiso e iba a preguntar con que afición te quedas, pero mellor pasamos, non? Pasamos, sí. A ver, es que como no me tratan muy bien, tampoco tengo mucha duda en elegir, así que... A ver... Es un palito, a ver, es un palito al final. He vuelto 3 veces a Lomba y... Cera. Y cera, así que... A lo mejor vuelvo al Couto en unos años y me pegan cera también, No, se teñen unha peña con aí de Molobo. Pero esto son cosas que yo no le doy mucha importancia, la verdad. Miramos para arriba, vamos a mirar un momento para baixo. Quen credes que vai baixar? Hay uno que... O Matanza descendeu, non? Sí. No, Sí. ainda non. No. Bueno, pero- creo que non. Pero bueno, Sí, virtualmente sí, creo que está... ainda non é matemático, creo, pero É que o Villalonga gañou, ten un partido creo que Ten- menos. Xoga O con Arteixo, Betances. que está aí con 31. Arteixo yo hace 3 semanas pensé que lo tenía medio hecho. Sí. E o Gran Peña estáse complicando tamén. esta semana cambiaron as cousas. Polvorín, gracias que ganou en Rivela. Sí, O Bebeiro No, como pero dos. o Polvorín eu sabía que Silva, Polvorín, tienen muchos equipos por debajo. Sí. Eu creo que os equipos que ao final métense, que levan todo o ano como que tá como Gran Peña, que dices ti nada, non estou tranquilo. Pódense meter Cando nun chegan lío. estos momentos que dices tú, ui, pois ao final acaban A mí hay un sufrindo equipo que me moito. sorprende que esté ahí, que es el Boiro, A mí igual. que yo creo que no va a descender, pero jugando contra ellos me sorprende muchísimo que estén ahí abajo. Sí. É que eu daba moita xente para estar máis... O Barbadas, o Vaya se salve, que temos moitos Moitos, amigos sí. en ese campo, cando hai que gañar, van gañar. Eu Sí, creo que sí. o Barbadas vai se salvar. Entón, quen descende? Betanzos. Venga, eu voume mollar. Eu penso que o Gran Peña vai se meter, que non sei a cantos está, pero... Eu metí no principio de tempada. Efectivamente, ti metíchelo de calentada. Sí. O outro, a verdade que non sabría decirte. O Villalonga xoguei ali e teño moito cariño. Claro. O Va- Valladares é que... Es que Valladares tamén Na está- casa Os- peligroso. os eh. equipos Sí, es que esos teñen campos para así- mí son campos Muy que mira, tienen más a contra- favor de salvarse. Por contra ejemplo, Sarriano, veo 2-0. más, Por eso. yo veo más descendiendo a Villalonga por cómo juegan, que igual Sí, explican un poco más el juego. Y también... sí. Bueno, Bueno, deixámoslo por aí Sí. e pasamos algo O ano importante. que ven. O ano que ven, ese debut de Varo en segunda red, posiblemente, falábamos Vaya, antes. é Cobo como Zamora da segunda red. Sí. Como xa tan Lo experiencia. firmamos ya. Xa estiveches, que, 2 tempadas en segunda red? Sí, a Rosa y Bergan, sí. Claro, tamén estiveches en segunda vez, pero bueno. O sea, directamente. Che, que tal? Como vedes a tempada que Renovación. ven? É que temos preguntas de moita xente de si de renovar. Ata 4 preguntas, Yo ahí, Lucas González Justo. yo ahí le diría a la gente que disfrute un poco más, joder, que cuesta mucho que se dejen llevar esta semana o 2 semanas y después ya... Xa será tempo. Aquí Sebanillo di para Cobo, ahora que xa ascendiches, pero sigue vindo low. Tendrá que seguir viendo. Non sei, que pensades que falta a nivel club? Ou mellor ahora que estades en segunda red, non sei, algún un jacuzzi no vestiario ou algo Bueno, así. del vestuario del Couto no nos podemos quejar. Está guapo, Está chulo, Nos estivemos ali. Parecía o Bernabéu, eso. Claro. Es que a verdade a nivel clube non sei... O mellor abrir Unos chubasqueros que chegaron nos no... Llegaron esta semana, los chubasqueros. Después, bueno. Para ir a correr en verano. Outra cousa. o mellor abrir o lateral do Couto que queda aí sin abrir. sí, pero eso xa non é cousa do clube, eso Ya, xa é creo que tema sí. de outras cousas, Claro. pero si a verdade é que a grada esa, por exemplo, que non sei por que non a baixaron a altura sí. Xa. das dos banquillos, pero bueno, eso son cousas que non... Cousas de institución Claro, política, non- non imos entrar. Sí, sí. Que vos iba a decir, credes que sigue Borja o ano que ven?
Hombre, eu, a verdade eu vexo moi contento, pero es que non sabemos. Vañes a ir mozas, credes? A ver, yo por cómo se ha dado todo diría que sigue, pero también por cómo se ha dado todo va a tener muchos pretendientes, está claro. Vedeslle boteito a Borja, quero decir, de entrenador a nivel... Sí, eu creo que Sí, sí. yo sí, porque además sabe rodearse muy bien y eso al final es clave. Sí. Xestiona moi ben os grupos, e eu creo que en fútbol Claro, profesional, ao final, tema de... É máis importante eso casi que tema de... Os xogadores xa están... Sí. Son tácticamente todo a un nivel elevadísimo, máis eso, terá todos... Eu creo que sí, por condicións e polo que vivir, eu creo que sí que pode chegar lexos. Que yo digan a Zidane. Sí, efectivamente. Pues mira, Tal cual. Hai algún campo da segunda federación no que teñades especiales ganas de xogar? A mí me apetecía mucho Pasarón, que no va a ser la suerte. Ahí. Pero bueno, Bueno, siguiente. ojalá sigan yendo para arriba ellos, que se lo merecen. Bueno, vos intuyo que aínda non se falou, Yo tengo evidentemente. ganas de volver a Begondo, que no he vuelto desde que me marché. Ostras, Sí pues que es eso verdad va. que no es un campo que digas es una ciudad Pero deportiva, pero me especial. apetece mucho volver. Sí, sí. Bueno, a ver, sí. Podes A ver, tender- ojalá que vayan para arriba, ¿no? Pero bueno, sí que me apetecería mucho volver, sí. Sí, e bueno, hai que ver despois quen vai para baixo. Ostras, porque vos, imagino que aínda non falastes, pero o obxectivo manterse na categoría. Que era, No sabes, o futuro, tú, Un ascen- planificación deportiva. hai que tú. pensar xa No, a nese verdad. ascenso a primeira red. A verdade é que no, o sea, es que creo que hai eleccións este ano tamén na directiva. Sí, todavía. O primeiro a primeira pedra é o da adestrador. Imagino que tamén tendrán que saber que presuposto Sí, hai. tienen que pasar muchas cosas todavía. Eu creo que aún queda un largo camiño, un verano moi largo. Sí. O sea, que aínda non lle mandachedes ningún mensaje, así algún colega de 20 pa ano que estamos en segunda ref, algún fichaje, non sei, coméntase, escoito por aí, Santi de Prado, unha volta ao Couto, regreso, tal. Que se lo trabaje, Santi. Primero Cosas de esas. que haga los deberes, que creo Xa. que está en una situación así Está en eso. comprometida y después ya se verá. E 4 fichaxes que faríades un por línea, fichajes da terceira ref para o ano que ven reforzar o equipo? Así, xogadores que vos gusten. Yo de portero lo tengo claro, que primero firmaría a Chema del Novia. O sea, me parece Aparte muy- lo conozco porque personalmente y muy bien, la verdad. Coincidiches, no Depor e así? Sí, él estaba en el juvenil y entrenado con nosotros, sí. Enseñácheslle moito, non? Me enseñó él más a mí que Joder. yo a él, sí. De defensa. No sabría qué decirte, ¿eh? É que, claro, con Varo aí defender. Eu me quedo con noso equipo, la verdade, Sí, con la verdad todos. que sí. Pero non sei, o Dalamo do Vialbés físicamente pareceme Jabalí, En que Hay jugadores pode- importantes, sí. que pode competir en segunda ref e eu creo que o faría ben. Sí. E logo eu por Rúa, Por Rúa te que lo xogou firman. comigo, e me pareceme que está a un nivel espectacular. A Pablo Porrúa tamén o quería Borja. Borja. Recordo que falou, dixo, gústame Pablo Sí, Porrúa. le dio un papelito con el teléfono. Ollo, É non me máis- sorprendería. É máis da Estrada que... Sí, é un Madre pouco o mía. rollo que tedes vos aí. Sí, sí. Sí, Xogador de club, Sí. O Gallas tenda co Astradense, porque a verdade é que sí, es verdad. o viven moito e teñen un grupo que me Merecen, recorda ao noso, que Sí. sinten moito o clube, a verdade é que Hmm. por mí no, ojalá les vaya ben. Sí. E logo arriba, bueno, yo lo metí no media por Bah, Rúa. un dianteiro Sí, aí. A mí pareceme Martín Diz moi bo, Martín Diz. rapidísimo, me parece. Siempre lo falábamos, sí, Sí. cuando xogamos con Eu él. creo que en esas categorías un xogador así, que con campos grandes e tal, pode ser... Axuda. Además que xogou no Pontevedra, creo, Sí. unha temporada Sí, inteira. correcto. Sí. Aí quedan os fichaxes. Aí están, pois... non? Facendo o traballo de dirección deportiva aquí, Varo. Axudando, botando unha man, Sí. sí, efectivamente. Mira, con que se dé algún destes, podes decir que aquí se laborou. Sí. Ah, A ver, interésame saber un pouco que vos gustaría ser se non forades futbolistas ou que queredes ser nun futuro. Yo lo tengo bastante claro y me gustaría ser cocinero. Ollo, non sei por que pégame chef. que flipas que teñes o gorro clásico de chef. Pégame. De hecho, el año pasado me disfracé de cocinero en carnaval. No, pero me gusta. Plato estrella. Yo estoy en casa. Buah, no sabría decirte, pero. Pasta con Un cheesecake así, por decirte un postre. Opa. Así. Joder, podías Aventuraches traer un estos feito de y probámoslo aquí. Tengo un sabores e cheesecake tal. así de este que tiene como un brownie por debajo. Ah, una, con- una capita de brownie.
No, pero la verdad que sí, eso de que estoy en casa por las tardes y si tengo un rato libre me pongo la cocina. Me gusta mucho, la verdad. Joder, Sí, señor. Tíbar, non sei que che pegaría. Se non xogas o fútbol, ou de que me vexo traballando. De que te ves se non xogases ao fútbol? Tú, Eu estudiei para administrativo do Sergas, estou en suspensión de chamamentos, así que me Oye. vexo ali no hospital chamando a... pode ser así algún- cunha bata. Sí. Sí. No, pero eu con un polo, camiseta. E así cas gafas e tal, No. tipo serio. Sí. Sí, señor. Mira, temos aquí unha pregunta que a Ourense, o Ourense Clube de Fútbol, pois seríades como unha especie de Milan e Inter, así xogando no mesmo estadio. Pensades que vos sentiríades visitantes, no, Couto? No. Non, Eu creo que esa Pregunta aquí. rivalidade nin existe, eu creo, sabes? Es que- O sea, aunque teñan Non é Milan e o Inter. mismo nome, non... Es totalmente diferente. Claro. Sí. Ao final o clube De do Ourense Ourense, era do barrio da Ponte, que ao Sí, final pois cambiaron o nome ca desaparición do Clube Deportivo Ourense, pero na cidade non existe esa rivalidade, que non se vive esa rivalidade de, bueno... Como que no hay debate, digo. Claro, que non hai... Sí que é verdade que o están Udo e facendo... Udo. Sí. O están facendo moi ben a nivel futbolístico, a verdade é que ten moito mérito que están facendo e de aplaudir. Sí, totalmente. Sorprendendo, ademais, que Sí, por empezaron eso. Sí, a además animar. es eso, que venían de una dinámica. Qué barbaridad. Sí. Falábamos antes de Marqueta, Marqueta, Coincides muy con el no tren. Muy bien. Coincido con el tren muchas veces y aparte le tengo mucho precio. Bo tipo. Sí. O aragonés. Mira, temos outra pregunta que a min tamén me gusta moito, que é con que futbolista de Ourense irían a un partido a vida ou morte? En plan, imaginade, tedes que facer un quinteto para enfrentarvos a outro quinteto, é a vida ou morte. A que 4 futbolistas vos levaríades con vos para xogarse a vida? Literal que vos Pero de maten. pelear ou de xogar o No, fútbol? no, xogar ao fútbol. Ah, Xogar ao fútbol. en Pensei plan, que decías de... Mítico 5x5. En un ring. Un Survivor Series, Claro. esas cosas, partido, War Games. partido do gole, clásico de Fernando Torres, ese, 5 ou un sabes, o xogador. anuncio de Fernando Torres. Partido do... Un quinteto. Ah, vale. Sí. Polvo, eso, yo Por creo. hueso, yo Viti también me lo llevaría. Ujú. Gastón, Celerino, fijo. Sí. Para marcar os goles. Si hay que rematar de cabeza, lo que sea, una piedra o cualquier cosa. Estás fichando os más bichos tamén, Sí, por sí, si hai pelea ao final 5 do a 5, partido. 5 para 5 y que surja lo que tenga que Levarías surgir. de porteiro a Cobo. Sí, claro, sempre. E non sei. Falta un. Falta uno, ¿no? Noel, que sempre vai a morte tamén, entrena Sí. a full como se le fose a vida nelo. Pois esos. Perfecto. En unha pelea. A Gastón el solo, Me contra llevó os, Gastón. contra os 5. Sí. A cabezazo. Contra un león. Patada voladora. Y ya está. Al Mister también. A Borja incluso por Sí. partido 5 para 5. Sí, hay que pedir cambios, sí, que Borja hay que para Borja. xogar, está, Sí. decíades. Sí. Que Fichan nas últimas 3 xornadas, así. incluso refuerzo para a segunda ref. Buah, si se pone fino, seguro. Sí, la verdad que daría el callo, sí. Sí. Pasamos a preguntas especiais. Pasamos, empezamos con Luis Mi Vigo. ¿Por qué Varo es una abeja? Non entendemos, ¿Por qué Varo es una abeja? Buah. Esa fue una chapa que pegué ya a Luismi odiado ascenso, que decía O que... día do ascenso o domingo? Sí, que estaba nun pub e decía, no, eu cando tiña 18 anos lesioneime do ligamento cruzado 2 veces. E cando me operaron me decían, ti non podes xogar ao fútbol outra vez, a mítica. E direi, señora, Viti, non, son como as abellas que biolóxicamente non poden voar, pero como non o sabes, ¿sabes? Empecé aí a pegarle unha chapa. Que Luis me empezó a decir, pero tú que me estás contando. Mítica chapa. Chapa, Sí, chapa histórica, ¿sabes? Sí, sí. Mítico meme de yo comiéndole la oreja y Luis me así mirando a la pared. Ahora vanche poñer na... El meme de la Sí, sí, del sí. chico y la chica así, comiéndole la oreja. Sí. Vanche poñer na taquilla o mítico de a frase de Muhammad Ali de vuela como una mariposa e pica como Sí, una sí. abeja. Tal cual. Mira, temos outra de Antón Escobar, que este fin de debía estar contento, que marcou 2 goles, e pregunta: ¿qué opinas de Sasa el italiano? Y eso no, la mejor carbonara que probaste, para Varo. E tamén pregunta: cantas veces vas ao chan no partido? Atopaste mellor que de pé? Rata, Varo. Chamoute rata, Zazo italiano, un colega que fixo Antón o ano pasado que fomos a Ibiza. Pero que non era- é Sasa el italiano, ¿no? Bueno, ya estaba. Era italiano, como estaba rapado, chamámosme Zaza. E nada, fixose moi colega del, la verdade un personaxe.
o do chan, pois non sei, depende. Se é cerca da grada Sí, se tira. de tribuna moito, esta Home, outra non. La Claro. deja correr el balón hasta que llega a línea y se tira. Como tribunero, vale, podes decir. Esa la tiene. Esa ten, a do chan. Mellor que de pé. No, depende, sí, me gusta ir a. E logo, pit, Alex Cobo está en portería, non hai máis preguntas, señoría. Pit es un grande. Sí, bo futbolista Conseguí tamén. un ascenso con él y la verdad que es un grande, sí. Sí, señor. Norousa, non? Sí. Ahora pasamos aos Preguntas máis de cabros, a pregunta da audiencia. Sí. Empezamos con Jorge VV. Credes que se salvan Compos e Coruxo? Yo creo que sí. Ambos los dous. Yo hace 2 semanas creía que el Campos no, pero ahora creo que sí. Eu creo que un vai ir ao play-out casi seguro, pero eu creo que no play-out os equipos galegos son máis fortes que os de outros grupos, pero bueno. Nunca se sabe. Un play-out nunca se sabe, pero eu creo que uno fixo na liga e outro no play-out eu creo que teña moitas posibilidades. Sí. De acordo, estou. Sí. Despois temos unha de Braisiño 8 que di mellor xuvenil da U de Ourense. Hai moitos, a verdade é que hai moito nivel no xuvenil. Ahora José está jugando algo más. O la miña mal Ourense. Con la miña mal, sí, totalmente. Credes que estas jornadas lles van servir ao mellor para que algún teña máis minutos, curtirse? Que leven, Borja. Claro. Hombre, estou seguro que se xogan para eles vai ser a verdade que debutar sendo xuvenil, xogar nun equipo campeón ten que ser a hostia para eles, pero eu creo que teñen moi boa xeración e ademais casi Son todos son de jóvenes, primeiro e segundo ano. O sea, que aún lle quedan un par de anos E aí. aprendendo con Jorge de Dios. Tal cual, o sea, Totalmente, sí. Despois temos a de MG Potito 09 que di que vos parece a tempada de Noel González no seu primeiro ano de senior. A morte, ¿no? Hace poco le dije, yo el primer año jugué 2 partidos y la cosa ha ido bien, a mí por lo menos. Y tú estate tranquilo, aunque haya jugado, ha habido veces que ha jugado mucho menos de lo que se merecía seguramente, pero también tiene gente delante que es muy difícil de quitarle el puesto. Pero la verdad que el tío tiene una proyección que para mí Top. es top. sí. Por último, Alex Kaiser. Varo, como recordas o teu paso polo Vilalonga? Boa, a verdade é que foi a miña primeira experiencia senior. Boa, cheguei ali en enero porque viña de recuperarme do xeonllo e a verdade é que tratáronme xenial, fixemos un grupo boísimo, estaba Josiño do Vialón, o sea, Josiño Sí. que volveu Filgueira. agora, sí, Filgueira, Javi Pazos. E que Hurtado. A verdade é que tiñamos un equipazo e Pero sempre... al Fabril no le ganaron. No. O Fabril ascendeu esa tempada. Sí, e sempre, a verdade é que sempre o recordo con moito cariño porque é o primeiro club no que xoguei así a nivel senior. O había equipazo, que quedaste de Séptimos ou oitavos, Tenía sí. muy buen equipo. Recordo xogar contra Cobo e decir que porteiro, Boa, eu me acordo de xogar contra o Fabril Sí. e decía, este equipo que fai en terceiro, o sea, Sí, no tenías. iban volando, sobre todo físicamente, ya eran xogadores profesionales. Quen xogaba contigo, Cobo? El Despósito, Borja Galán, Quique Fornos, Nacho Monsalve, El Alex Corredera, Alex Corredera, un Hugo Rama, equipazo, Borja Domí, Borja Domingo, Yardel, que está. Que despois xogou no Ourense Club de Fútbol. Sí. Torero, Borja Domingo. ¿No? Aí dixeches un nome do Expósito, que meteu varias pullitas por Sí. Twitter esta Sí. semana. Sí. Eu escoitei aí en Fondo Vermello a túa entrevista Sí, para mí, de por que la verdad viñeches a Galicia e Sí. todo, bastante interesante, verdad? El Despósito muy buen jugador. O sea, que sí. estiveran xogadores cataláns no equipo. Sí, la axudou. verdad que ahí se formó como no un corrillo, pero sí un grupo de. Pues también porque vino Cristóbal, venía de Cataluña, trajo muchos jugadores. Está, porque ti chegaches a Galicia e xa non te moviches. Ya no moví. No. Mellor Galicia que Cataluña, Alex. La verdad que me he adaptado a vivir aquí, estoy muy cómodo y sí que es verdad que allí tengo los amigos, la familia y me encanta ir, pero bueno, ya me he hecho una vida aquí y me costaría mucho irme ahora. A familia ven aquí a visitarte. Sí, sí que viene, sí. Hay De hecho, que- esta semana ha estado mi hermano, toda la semana, que le digo, Quédate xa. qué mejor semana para venir que esta. Totalmente. Ostras, elegiu, vamos. Sí. Perfecto. Quero facer fuches co Deportivo convocado incluso. Sí. A xogar Sí. un montón de partidos Sí, de, a muchos partidos. de sí. entrenos, ¿no? Sí, bueno, entrenos la mayoría de las 4 temporadas casi todos los días. Después, en primera sí que fui menos. Me acuerdo que la primera convocatoria fue en Campo del Español, que dio la casualidad que fue con toda mi familia y mis amigos allí. Después los 2 años de segunda casi siempre y
Bueno, el recuerdo que tengo es el del playoff en Mallorca, así, de Málaga, Mallorca. Estiveches ese día convocado? Estuve. Bueno, no en el banquillo, pero viajé con ellos y todo, sí. Podemos decirlo, qué putada, non? Qué putada más grande. Sí. Joder, sí. Ostras, Moi recordado, Ese día histórico. cambiou a historia do clube. Hostia, yo tengo la imagen del remate. Pablo María estaba abajo en la pista de atletismo de Son Moix y empezar a correr pensando que había entrado la pelota. Ostras. Efecto dominó foi ese. Sí, sí. No ali, efecto mariposa. no Deportivo a afición parecida a de Sí. Ourense, non? Sí, Eres de xa hecho, do Deportivo. Tengo la misma sensación que lo que dijo Varo, que cuando el equipo baja a segunda B y así, probablemente es cuando la gente más se implicó. Sí. Porque me acuerdo de yo ya no estar allí, pero ir a los recibimientos de la plantilla y así. Y es cuando más gente se subió al carro. Al final también la gente sentía que el equipo y el club lo necesitaba, porque si no, no era viable. E así foi. Sí. E agora un deportivista máis, non? Sí, ahora la verdad que soy socio desde hace años ya y Vives na Cor. a veces voy a rajar un poco al estadio como un tribunero. No, que va, yo no. Que opinas del Ton Leite? Me gusta mucho, la verdad. Pensé, no, o sea, no lo conocía de nada. Pensé que con esa estatura que yo cuando lo veo salir al campo no tiene sentido. Pensé que no iba que no me iba a gustar, pero la verdad que me encanta el tío. Sí, señor. E pasamos xa ao momento máis esperado pola audiencia, que son as preguntas clásicas. Sí, a mítica. Cal é o animal máis forte o que lle gañaríades unha loita, vida ou morte, sen armas, en unha habitación pechada? Eu a Varo vexo así forte. Alex, un tío alto. Sí, yo es que soy muy buena gente, yo no soy capaz de... Pero é situación de vida ou morte, claro. Aí Un can así, Sí, igual un agresivo, un igual un pincher. perro, pero no uno cancino. mediano como mucho. Sí, eu creo que dais máis, A ver, Sí. eu escoi... ¿Vosotros qué diríais? A ver. Eu escoitei que un boxeador profesional o can máis grande que lle gaña é un pastor alemán. Por lo tanto, ollo, é que os cans se Por eso, engañan. es que- Pero hai que ter en conta que nunha situación de vida ou morte La adrenalina o ser sube a la humano nube. reacciona moito mellor e saca as súas mellores capacidades. Eu creo que a un pastor alemán non lle gañades. Non, que va. Estás jodido, Un caniche. Nos destroza. Un pincher. Sí, uno de... Un así pequeñito. Que le metas un patadón y lo dejas tieso. Puñeta. Susto, Claro. infarto. Non co fixestes, no, de darlle así unha patada. No, Es que no ha dicho como si lo hubiese hecho. Eu era por se Teño No, sí. experiencia. eu era por si de casualidade Varo soltaba así. Pois sí, é verdade. Teño un cañón de perna e xa volei a E a outra pregunta. E a outra é, algún equipo polo que nunca ficharíades? bueno, igual Sí. Sí, agora mesmo eu creo que no Ourense Club de Fútbol nunca ficharía. Yo, no, ese sentimiento no lo tengo, pero O Celta. intentar... A ver, es que Tirar por la fácil. intentaría nunca volver a mi pueblo para no darme a la mala vida con mis amigos. Non vai volver nunca aí a xogar no equipo do pueblo. No. Empezaches ali, non? Empecé allí, sí. Como se chama o sí. equipo? Samboyá. Porque despois te veches aí en Nadam e así, joder. Canteirazas. Ollo a dame. Sí. Pois ata aquí. Pois nada, ata aquí outra Joder, entrevista. estivo genial, Super especial. Sí. Nada. Encima aí... Norabó unha vez máis. Que non sabemos que Moitas decir xa. gracias. No, gracias. Pasástelo ben? Sí, yo. Sí, hombre. Pois... E nada, ahora a seguir e o Gallao ano que ven en segunda os dous aí un Zamora e outro volvendo a marcar goles. Ojalá. Ojalá que sí. Pois agora pasamos a un repaso da xornada moi intensiño, moitos máis ascensos, ollo. Muitos. Marcharon os xogadores da U de Ourense, equipazo, recén ascendidos, Eros López, chega Adrián Mourazos, recén chegado de Barcelona, Mou. Que tal? Como estás? Non Como perdeu o avión, Perdimos... Ben, estou moi ben, moi contento. Séntanme ben as vacacións. Sí, non? É o bo tempo. É a túa cabeza tamén. A pesar dos golpes que recibiches na túa testa, Pero o golpe foi en Galicia, Fun lesionado xa. que che pasou? Contou rapidamente para os nosos furiños. Que non vin un poste de ferro e teño dúas grapas na cabeza. Básicamente. Básicamente. Perfecto. Cosas que pasan. Onde estivo Mou?
En Barcelona. Onde xogou o Celta? Na cidade condal. Sí, señor, porque en primeira división, xornada 32, o Celta de Vigo caeu 4-3 en Barcelona, hat-trick de Borja Iglesias, e foi unha pena porque na segunda parte chegamos a ir 1-3. Un dos hat-tricks menos fructíferos da historia do fútbol. Correcto. E de máis mérito. Pero bueno, o Eurocelta, a verdade que está máis preto, está máis preto, as sensacións son boas. Sí, pero ese punto viña moi ben. Viña moi ben. Nada que decir aos chavales, fixeron un auténtico partidazo. Eu super contento. Os árbitros sí que se lles podería decir algunha cousa. Que pasou? Eu non vou ser eu creo que era roja Rafinha pola agresión a Aspas. Penso, o sea, de feito hai unha xogada de Rafinha que se bota a man ao bolsillo e o árbitro cágase. Sinceramente. Permítenselle máis aos equipos grandes, eso está claro. Home, evidentemente Eso son o mismo. Os que Son van de como blanco que- e os que van de blaugrana son o mismo. Como que dixo ya o Aspas, non? Que o Español era un equipo pequeno, ti dis que o Celta é un equipo pequeno. Non digo que sexa pequeno, digo os grandes, refírome a Real Madrid, Barcelona, a pesar de que para min o Real Madrid é o mal. Real Madrid, Barcelona, quizáis o Atlético é un grande, a verdad que sí, pero Sí, non imos entrar nesto. O tema. O que hai que entrar é que hai xornada mañá. Sí, Mañá hai hai partido en Vigo. Sí, señor. Ese Celta Villarreal, quinto contra octavo. Sí. Hai que decir que poden aumentar as plazas europeas. Esta mañá subimos unha infografía onde explicamos todo moi ben, grazas ao noso infógrafo dixe, Fusti. Sí. Fixo unha infografía moi chula e hai que decir que o Athletic queda entre os 5 primeiros e consigue gañar a Europa League, habería unha praza max de... Non? Se queda fora dos 4 primeiros, hai unha plaza extra para, o sea, baixaría todo ao noveno. A min, a verdade, é que me pica un pouco a curiosidade cal vai ser o nivel de rotación que vai ter o Celta neste partido, porque xa sabemos que Claudio pois é un Rotador. Eu creo un que rotador ningún, nato, Eu creo que ningún, Eu creo porque que non sí. hai partido sábado. Eu creo que vai haber festa por aí. É que sempre rota, Claudio, eu refirme, non? Unha sección pode ser adiviña o 11 do Celta. É que xa hai Faina Lopes, non? Faina Lopes, sí, grande. Un Saludo para Lopes. Un crack. E é jodido. Celtista, vasco e fan da Liga Belga. Sí, señor. Sí, señor. Moi jodido de viñar o 11, por certo. Insultos a Borja Iglesias, queremos falar a diso. Ilais. Bueno, a Ilais no Camp Nou. A Borja despois en redes como casi todos os días. O pan de cada día. Non sei ti como ves. De verdad, hai que, como sociedade, racismo, homofobia, hai que erradicalo completamente. Porque, sinceramente, somos todos iguales. Xa está. Punto. O sea, ti vales o mismo que a min. Bueno. E ca Cristiano Ronaldo e ca tal. Somos personas, todos, punto. Xa está. De verdad, é que hai que frenalo xa. E hai que sacalo dos campos. Que farías, Que iba a preguntalo eu. Que farías? Que decisións tomarías? Por exemplo, co de Ilais, porque eu vino. Porque en a Ilais non o queren moito en Barcelona, por lo que parece. O de Ilais, no momento que se escoita, Frena comunicarlle ao árbitro e suspender o partido. Directamente, e quitarlle os puntos ao Barça. No, vaciar reanudalo a porta cerrada. Didari, descenso do Barça. No. Nada. Reanudalo a porta cerrada. Pode ser. É o máis fácil, o máis todo. Creo que hai unha diferencia que hai que establecer entre os cánticos que son de fútbol e os insultos. Eu creo que van moito da mau. Pode ser, é complexo. É complexo. Natural. O que nos Sí. levamos desta de primeira división é que o Celta parece un poquinho máis preto de Europa. Pode ser, non? É que haya máis opcións. Aí o 4 deixamos. últimas jornadas. Aí o deixamos. Pasamos á segunda división, onde houbo dous partidos, evidentemente, dos equipos galegos. Xornada 36, Deportivo 0, Tenerife 0. Partido para dormirse, digamos. É un Racing de Ferrol 1, Eldense 0. Gol de Álvaro Jiménez. Ollo o Racing de Ferrol, victoriaza. Sí, pero... Despois de moito tempo, marcan un gol. Bueno, mira, unha alegría que se levan. Morren matando o Eldense, que non debería Sí, perder a ver. este partido. E sonríe Gavi no Zaragoza. Pouco que decir, non se Quen é xoga. Gavi? Gavi, o adestrador do Zaragoza. Bo futbolista. A ver,
Nada que comentar, non? Sí, O Depor non se xoga nada, o Bueno, Racing... eso de que non se xoga nada está lo dicindo ti, vale? Está a 8 puntos, quedan... Quedan 18 puntos en xogo e o que non se xoga nada é o Racing de Ferrol. Bueno, A ver, a afición do Por Deportivo ahora ainda se xoga. asume pero que é non se xoga imposible. nada, así que penso que aquí non temos moito que falar. Ti como ves, Mou? Eu creo que hai playoff. Mou sigue co seu tema dos playoffs e Mou nunca se equivoca. Pasamos a primeira ref. Pasamos. Sí, que aí sí que hai cousiñas. Veñeiros, contanos que pasou. Que pasou? Unionistas 0, Arenteiro 0, non saben como. Aí empate, resultado gafas. Lugo 1, Real Sociedad B 0, ollo partido que se marcou Marcos Lavín, que volvía á titularidade. Sí. Ourense CF1, Bilbao Athletic 2, gol de Alex Gil, pero unha oportunidade aí que se foi de seguir arañando posicións. Ollo. E Celta Fortuna 1, Tarazona 1, gol de Óscar Marcos, pero Tarazona igualou con un auténtico golazo do ex do Lugo Adrián Fuentes. A chave. Acaban todos os equipos galegos en zona tranquila. No. Agora mesmo están todos en zona tranquila. Ti dis que non? Eu digo que... Zona tranquila, chamamos ya nin para arriba nin para baixo. É dicir, fora de playoff, fora de descenso. Eso é. Eu creo que non. Eu creo que Arenteiro e Lugo van a pasar moi mal. Cuidado. O que está claro é a dinámica do Arenteiro dentro do inverno foi complicada, Están nunha dinámica complicada, están rascando puntos, eu confío en que se van salvar sin problema, verdade? Sí, pero o problema é que, mira, Barça B reenganchouse. Se está o... Ya se vai reenganchar. Está a 4. O sea, Barça B e además está en partido contra o Lugo. Esa zona, claro, hasta o Baracaldo están en 5 puntos. O sea, Vitoria moi necesaria do Lugo. Mou, ti crees que van a acabar todos na zona tranquila? Eu creo que van a acabar dous en zona tranquila. Un vai ser o Ourense Clube de Fútbol e outro vai ser o Arenteiro. O Celta vai entrar en playoff e o Lugo vai descender. Pois ata aquí. Eu non vou facer ningunha predición. por certo, Porque Mou teno moi claro. sobre o Lugo, aumentan os rumores da posible compra polo grupo do Celaya, que estiveron xa por aí danzando no Anxo Carro. Vamos a ver. Vamos a ver, sí señor. Pois pasamos a segunda ref, deixamos a primeira. Mou, que pasou na segunda ref, pasaron cousas moi interesantes. Pasaron cousas. O Deportivo Fabril perdeu Moi 0-1 boa. contra o Salamanca. Escobedo 0, Coruxo 0. Un empate que sabe a vitoria, tanto por clasificación, por como se deu o partido. Pontevedra 4, Laredo 2. Temos novo equipo de Primeira Federación. Goles de Alex Fernández, Yelko Pino e Igor. Ademais, Alex González, perdón. O último foi o terceiro foi en propia porta. Compostela 3, Gimnástica de Torlavega 1, Manu Barreiro, Pablo Antas de cabeza outra vez, e Manu Rivas, que creo que é o máximo goleador do equipo. Manurri, como está? E Marino del Banco 1, Bergantiños 1, vale o tanto de Tiago para sumar un puntiño. Por certo, Tiago estivo no último NVF. reto NVF. Sí. Podedes velo YouTube. Outra demostración máis do malos que somos e por que non Eu vou xogamos que ao Tiago, vou Ascenso do Pontevedra. moi ben. merecidísimo. Sí, a verdade. Tempada perfecta. Dominantes, dominaron a liga de cabo a rabo. Eros equivocáchete, xa te avisamos, pero ti Sí, segue porque a túa. puxera Numancia, pero puxera que ascendía en playoff. Equivocáchete. No resultado final, Pode ser. No, pero a ver, falando un pouco do que foi este ano do Pontevedra, non? Creo que xa non é o que consegues, que obviamente era o obxectivo número 1, pero é como o consegues, non? Creo que eres capaz de enganchar a unha afición, non a vitoria, que os puntos todo o mundo é moi bonito, pero a unha forma de xogar, a unha forma de competir, vas a pasar sabes o que vas ver, sabes o equipo que vas ver, non? Independientemente de quen che veña, porque foron primeiras e a idea foi a mesma, non? Sí. A ilusión da Copa, creo que xogadores moi determinantes que creo que é importante nun equipo que ascende directo. ter ascendido para intentar retelos. Dallison é o home, non? A Dallison queren un Pontevedra un montón. E o a Dallison, a Samu Mayo, creo que hai xente aí que bueno, a lesión de Pelayo, que bueno, pues pode permitir recuperarse ben no Brao e bueno,
Un equipo que fixo todo ben, que ten un corpo técnico que é novo, a pesar de que Iago leva moitos anos dando xa clases, pois é novo e ojalá o ano que ven pois fagan unha tempada bonita nunha cidade que merece esta categoría. Eu quería centrarme en Iago Iglesias, tío. Correcto. O sea, a min pareceme que é dos mellores adestradores galegos, xa se pode decir, sin lugar a dudas. O de Ribeira. Onde está o teito de Iago Iglesias? Eu penso que Eu creo que no fútbol profesional. Seguramente, se ten sorte, como é necesario neste tipo de casos, pero está claro que o talento ten, creo que casa perfecto ca idea do Pontevedra e esperemos que este ano sí, o Pontevedra, que ven, ascenda e se manteña en primeira ref e se asente na categoría, que é importante porque xa ascendeu e descendeu as primeiras de cambio. Correcto. E agora mismo teríamos 6 equipos galegos na primeira federación. Correcto, e esperemos que sigan estando, imos falar deso rapidamente, porque o descenso, hai que falar do Compos e do Coruxo, quedan 2 partidos, o Compos xoga contra o Ávila fora da casa e Valladolid Promesas, e o Coruxo contra o Rayo Cantabria e Guijuelo fora da casa, na última xornada. Xa sabedes como está a clasificación, o Coruxo... Caracán isto, Caracán, 39 puntos Coruxo de 12º, Fora do descenso. fora do descenso, o Compos en play-out, que é bastante, porque leva hecho 10 puntos de 12 posibles, están aí en play-out con 38. Chega o Escobedo con 37, Llanera con 35 en postos de descenso. Partidos moi importantes. O Compos, a min, o medo que me dá é que esta xornada toca un hueso, Toca un hueso Real O Ávila... sí. Que ten un Que partido necesita menos, e non sei cando xoga. Entón, non sei se o xogan antes do partido, Creo poden chegar con certa fatiga. Miércoles, me Pode ser. Claro, poden chegar con certa fatiga, que é algo que pode estar a favor dos de Santiago. Pero bueno, E o Escobedo que lle pode facer un favor ao Bergan, que xoga nas Eirós. Creo que debedes mollarvos. Creo que hai que decir se, como decía antes Varo, ascenden, descenden ou non os equipos galegos. vale. Eu creo que o Pontevedra vai ascender. Creo que o Fabril sí se vai meter nesa zona para pelexar por algo máis bonito. Recordemos que Fabril xoga Laredo e Gimnástica, os 2 últimos. Correcto, xa descendidos. O Bergantiños, zona tranquila. O Coruxo vaise salvar. E o Compostela... Play-out. O Compostela. Que? O Compostela. Fala claro, neno. Teño serias dúbidas do Compostela. Bueno, eu penso que van a estar aí. Un dos dous... No, aí están. Vou dicir como Varo. Un dos dous, non sei se Coruxo ou Compos vai ir a play-out. E outro sálvase. Aí o deixo. Eu estou igual que a vos, pero creo que se vai salvar o Compos. Directo, digo. Genial. A pregunta que vos vou facer é: e se Secho llegara antes? Non sabemos o que tería pasado, porque o pasado está e pasamos a terceira ref, onde a xornada 31, ollo, que semana intersemanal na Semana Santa, vimos falar da última, que este domingo. O partidazo foi ese Silva 1, Ourense 1, goles de Luismi e Carlos Rodríguez, goles moi rápidos, serviulle o ascenso Ourense. Barbadas 0, Noia 1, gol de Axel no último minuto. Barbadas fastidiado esta derrota, Viveiro 2, Racing Vilalbés 0, sale moi reforzado o Viveiro, goles de Santín e Lucas. Sarriana 0, Polvorín 4, Hugo Padín por 2, Cidre e Jorge Maceira. Ollo porque a Sarriana Eros, cuidado, Alondras 0, Betanzos 2, a sorpresa da xornada, goles de Ángel Casanova e Juan de Dora. Estradense 2, Atlético Arteixo 1, Jaichenko por 2 e Iker Castro. Jaichenko, ollo, Dos golazos. Golazos, Que flipa. golazo. Importante, Jaichenko. Gran Peña 1, Arousa 2, remonta o Arousa, o gol de Maquiese, con goles de Hugo Villaverde e Iñaki Martínez. Que nombre máis guapo, tío. Sí, señor. Maquiese. Home, no. Somozas 1, Valladares 1, tamén sae reforzado Somozas destas 2 xornadas. Martín Rafael para o Somozas, semana fantástica de Martín Rafael, e Miguel Freiría empata de penalti. Boiro 0, Vilalonga 0. Falamos en chave desta categoría, imos falar dos playoffs e tamén do descenso, rapazes, porque está a cousa quente. O Alondras perdeu a súa plaza co Arousa, que gañou os 2 partidos, e bueno, a Sarriana anda mal, o Alondras, curiosamente, falamos ben deles, empezaron a palmar. As contas están moi claras. Sí. Contos. Estradense, paso que pase, está dentro, xa. Porque, inda que queden 9 puntos en xogo, para Arousa e Alondras quedan
para un 9 e para un, o sea, poden sumar 7 como máximo. Vamos, Os que dous. xogan entre eles, non? Efectivamente, Acabamos na última antes. xornada. Correcto. Vilalbés, un empate, teno, o sea, prácticamente. No, de feito... A ver, creo que a loita vai estar pola cuarta e a quinto, polo posto que vai estar entre Alondras, Arousa e Sarriana, 2 A ver, postos para 3 equipos. correcto. Unha victoria a Sarriana Tamén. prácticamente deixalle con un playoff virtual. Que pasa? Que necesitaría 4 puntos de 9 para asegurarlo matemáticamente. Sí, vos que credes que vai pasar? Eu creo que nos vamos meter de terceiros. De terceiros, vale. É dicir que vai de superar o Racing ou o Sí, Estrense. porque xogamos Betanzos esta semana e o de Ourense a que ven. 2 equipos que, en principio, ven Vale. sin xogarse nada. Ti que opinas? Credes que Alondras ou Arousa? Quen se mete en playoff entón? Eu penso que a mellor queda así, Vais a meter o Arousa. Ainda que eu xa vos lo dixen que creo que o Arousa debe facer un exercicio importante para deixar as porterías a cero, porque non o está facendo, están recibindo goles, estas 2 xornadas pois gañaron remontando. Bueno, non, contra o Viveiro non, pero cuidado co Arousa, que non se pode dormir outra vez, eu penso que o ten de cara, o Alondras entrou en unha dinámica un pouco rara, penso que vai quedar así. Vos? Eu creo que tamén. Estredense, Vilalbés, Sarriana e Alondras. Alondras. Sí. Eu digo Estradense, Sarriana, Vilalbés, Arousa. É un contragafe, mou, porque en Alomba queren te ben. A min queren moi ben según lle soplo o vento, porque, sabes? É verdad. E por abaixo, pois ten un partido menos o Vilalonga, recordade, contra o Betanzos. 1 de maio. E Vilalonga-Betanzos 1 de maio, Badari. Sí. 1 de maio. Pois vai ser un partido moi importante, porque se gaña o Vilalonga, paso de xigante. Como decíamos, o Gran Peña meteuse nun lío, que está aí con 36. Nah. Bueno, veremos que pasa. Aquí pode haber xa moitos equipos salvados na seguinte jornada. Pero tense que dar varios casos. Bueno, os máis fáciles. Si Polvorín empata, está salvado. Si Silva gana... Pero Polvorín, está salvado. Silva, Somozas, nin os metas, home. Bueno, Non os metas. Somoza sí que podría... E que cambia moito nunha Está xornada. gato. Ah, nenos. olvídate. Os Somozas anda ben, Claro, están, pero mira que De feito, do Boiro para arriba poderían salvarse na seguinte jornada. Claro, tío. Dependendo de outro, Pode que este dependendo entre eses. de outros resultados. Eu creo que a cousa vai estar entre Arteixo, Valadares, Vilalón e Barbadás. Pode ser. E que se vai quedar o descenso tal cual. Pode ser. Ti. É unha posibilidade. Ollo, o Arteixo que se meteu, o Arteixo está complicado, moi complicado, aínda que unha vitoria pois cambia todo. Aí queda a terceira ref, pasamos a preferente, Mou. Preferente Grupo 1, Preferente Norte, o partidazo Miño 1, Atlético Coruña Montañeros 3. Por que o partidazo? Porque é o partido no cal o equipo da Coruña confirma que o ano que ven estará na terceira federación. Goles de Jaime Leira, Rubén Sande, Unai Peón e Jorge Otero para remontar. Aí está Sí, Unai, señor. Unai. ascendendo, marcando. Crack. Lemos 0, Pol 0, Santirso 3, Atlético Escairón 0, Negreira 1, Sigüeiro 1, un duelo importante por esas posicións de arriba. Cidade de Ribeira 2, Órdenes 2, Oval 5, Arzúa 4, neno, que barbaridade. Show. Oye, Sofán, o Arzúa descendido pero dando show. Me gusta. Grande. Sofán 1, Paio Saco 2, Ribadeo 0, Lalín 0 e Galicia de Mugardos 1, Dubra 0. Aquí que hai que falar, pois eu falaría dese o curioso da xornada, que foi ese Ribeira Lalín Ribeira que se suspendeu porque había 17 futbolistas do Ribeira maliños. Sí, a verdade é que estaban, Contade aí que pasou. estaban moi maliños. A ver, esta xornada intersemanal, non? Parece ser que o horario, creo que era o Jueves Santo, non? Que era Sí. festivo. Pois puxeron un partido pola mañá En Lalín. en Lalín, alegando o Cidade de Ribeira que moitos dos seus xogadores tiñan que traballar. Isto foi previo á resolución final. Sí. Tiñan que traballar, non estaban disponibles, etcétera, E etcétera. que o Lalín puxo a traición e tal. Exacto. O Lalín contestou nun comunicado que o partido puñíase a esa hora porque sí. Que a Futgal non Como outros non equipos, obxetou nada. Como se fai en outras categorías e outros equipos. A sorpresa chegou O pola cal, tarde. a cidade de Ribeira enfermaron os xogadores. Entonces 17. foi o que dixeron, non? No, dixo o Lalín que a Futgal suspendeu o partido porque chegaronlle informes médicos. Claro, de que sí. a cidade de Ribeira lle enfermaron os xogadores. Sí, 17. Un brote de, non sei, gastroenteritis, non sei de que, pero enfermaron 17 xogadores da plantilla, co cal, obviamente, deciden suspender o partido, porque ten toda a lógica do mundo, se tes que xogar con 4, pois non pode xogar.
Co cal moi ben a federación Moito bif entre Sí, Ribeira e Lalín. creo que hai intrahistoria entre eles varios episodios. Sí, pero o raretes. papel da federación impecable porque quero dicir, é totalmente, non, en serio, é Si lógico chegan os que informes. si tes que xogar con catro futbolistas, estás jodido. Correcto. Se chegan os informes hai Vai que ser aplazar. moi interesante ese partido adiado porque o Lalín e o Cidade de Ribeira son equipos que están xogando entrar en playoff, está a cousa moi igualada, está ahora mismo Santirso dentro e o Lalín e o Cidade de Ribeira van loitar ata o final. Ten o máis complicado o Cidade de Ribeira, pero recordade, ten un partido menos. Outro grupo no que as cousas están claras nas contas, Negreira xa está metido, Sigüeiro cunha victoria está dentro, Sí. e Sofán, Santirso, Lalín, Cidade de Ribeira se gane desaplazado, pois vanse meter de hostias Dúas hasta plazas o para final. 4 equipos. É punto. Efectivamente. E despois por abaixo, pois o que está claro é que saliu o Galicia Mugardos. Do descenso entra o Ribadeo. Hai unha cousa moi chula neste descenso, é que Lemos, Galicia Mugardos e Ribadeo nas 3 últimas xornadas xogan entre eles. Que xeira tan positiva do Galicia Mugardos, 4 de 5, sí. Moi ben. Igual que o Val, bueno, loitando. Contas tamén claras por aquí. Ribadeo, Galicia Mugardos e Lemos vanse meter de hostias. Tamén o Val, que se meteu aí na pelea nas últimas xornadas. E o Atlético Escairón ten opcións, pero necesita unha milagre. Non ten nada. Necesita ganar Nada, os nada. 3 partidos, Olvídate. que o Lemos perda todos, Nada. e o Ribadeo solo gane o derbi contra o Lemos. O Val. Nada. Sí, no, No, o os Cairón. Ribadeo. Atlético Escairo nada. Por que non está descendido, hombre? O Val a todo isto, o Val ten que quedar por detrás e o Mugardos por riba. Solo pode salvarse nese triple empate. Bueno, pois xa está. Ata aí. Vamos á preferente sur, que tamén, ollo, o partidazo. Cultural Areas 1, Moaña 5. Como ando Moaña? É impresionante. Mauro Nores, Omar Conte por 2, Óscar Villar, David Fraga remontaron o gol de Javi Vila. Berín 1, Pontevedra B1, Portonovo 1, Barco 1, Zenit Academy 4, Atlántida Matamá 2, Céltiga 3, Juvenil Ponteareas 0, Beluso 0, Atios 1, Porriño Industrial 0, Choco 2, Atlético Arnoia 3, Rápido de Bouzas 0 e Umia 1, Xuventude Cambados 0. O Barco tenas todas para ascender e hai que falar da xeira tremenda do Moaña. Pouco máis, nos últimos 8 partidos, 8 vitorias, 29 goles a favor e 7 en contra, unha barbaridade. Aquí o único que podemos decir é eso, que o Barco teno moi de cara, Sí, de cara. con ganar a seguinte xornada e Céltiga e Atios empatar ou perder, Xa está. xa sería equipo de terceira RFF. E por abaixo, nada, o Juvenil de Ponteareas sigue con unha xeira super negativa, entra en descenso xunto ao Berín e salen Umia e Choco. Ollo con ese descenso, porque Berín, Juvenil Ponteareas, Umia e Choco parece que van loitar hasta o final. Porriño Industrial, virtualmente salvado, pero cuidado, son 6 puntos, faltan 9 por xogar, e a pelea do playoff o do Moaña é increíble, pero claro, Cultural Areas, Cambados, Empatados Moaña están empatados a puntos, Atlético Arnoia e Cénted, inda que remotas, teñen opcións, e Beluso podría caer, e Atios e Céltica incluso. A ver que pasa, eu estou moi subido no barco do Moaña. Deixamos aquí o repaso da xornada e pasamos ao Furancho Furiño. E unha semana máis chegamos a este Furancho Furiño onde todos son risas, todos son alegrías, menos para os equipos que perden por goleada. E comezamos con ese alcumando tan bonito que tanto che gusta, Cabo. Traemos 2 xogadores que ascenderon esta fin de semana. Iago Novo, futbolista do Pontevedra, ascendeu a primeira ref e temos un montón de alcumes que deixaron os furiños. O primeiro, Ramón RV1, o mítico Moncho, porteirazo, chámalle Canica, Curros 16, o Poldro do Lérez, Alberto Codesido, o Llovinco de Pasarón, molou mesa, Chechu 21, o Bello, con V, Brais Yáñez, o Mago de Fene, un clásico, Erosiño, di, novedades Carmiña, por qué? Polo novo, non? Claro, evidentemente. Novo, novedades, Carmiña. Non sei, ocorreuseme medio dormido e levo 4 noites casi sin dormir. Xa. Alex Pérez B7, 3 patines. Chámanlle 3 patines, tamén o dixo Alex Cobo, porque yo puxo Luisito cando entrenaba o Fabril, porque parece que vai patinando polo campo. Non sei. Iván Signo, di, o Mago sen varita, e Marcos Novo Marta, di, o Mago. Para fita,
@x_5, o Duende de Pasarón, DP Xavi, compañeiro de Iago, chámalle Iago Topo. Estará cego. Brais Lema, Canica. Peleona. Canica Peleona. Dani Rielo, o Compás de Fene, Alex Cobo, Tres Patines e Agorra, Zos. Que? Agorrazos co balón, o Andrés... Perdón, é que é complicado ás veces ler os usuarios. O Andrés Iniesta de Fene. A mí o que máis me gusta, sinceramente, é o Compás de Fene. A min agorra, Zos. Perdón. Agorrazos co balón. Non me gusta ningún. A min a Canica. Bueno, novedades Carmiña, Tres Patines evidentemente. ao principio pensamos mal, nos, hai que dicilo. Sí, E pensamos. cando dixo outro mago sin varita, a mellor varita ten. Estás tindo moito polas ramas. Bueno, da igual. Antón Guisande. Antón Guisande, outro futbolista que ascendeu e que foi chave para U de Ourense. Jonathan Nil XC, o rápido de Pontevedra. Ramón RV, outra vez, chámalle Pedrito. Miguel Gil, escopeta de feria, porque di que fallas máis fáciles e metas difíciles. Chechu 21, o Guisantes. Erosiño, o Terremoto. Para fita é... A ver, Eros, por qué? O terremoto, porque vamos a ver, no medio do campo, unha persoa con tanta chegada que che pode cambiar tantos partidos, pois é un Extremo. terremoto o partido. Extremo. Este é un fenómeno, o Guisantes xoga todo arriba. Pero pode revolucionar, Ollo aí. Guisantes, pegoume. Para fita.x5, o Guisante Ourensán, Chispo _ou, soluciones Guisande, moloume esa. Despois temos aquí un usuario que me vai costar, el King Pirelli X9 oficial, Correcaminos, Carlos de Dios, Pedrito, chámanlle Pedrito bastante. Dani Rielo, o pistoleiro do Couto, Yelko Alfalla, Ratón Guisande. Non paga un café nin por equivocación. Javi Labrada, Antón Guisande, o Piraña, Antón Guisando. Emma BC 1980, Can. Directamente. Pa! O Can. Rodoutal, Guisambele, manexas dúas pernas como Dembele. Ten razón, Pine.5, Correcamiños. Javier Pereira 02, xogador do Arousa, Guiso, que tamén o chaman Hugo Rodríguez, Iker Otero e Migui Fernández 5. Debe ser o seu apodo da universidade. Anxo Rodríguez máis o seu adestrador, o preparador físico Héctor Otero, Guisante. Jaime Sotelo, Guepardo e Diego Robi, Chícharo. Cal foi o que máis vos gustou? A mí molama de Can. No, que va, a min gustame de Yelko. Ratón Guisande, aparte o motivo O gustame. rato Guisante. Ratón Guisande, sí. Antón o rato Guisande. Además é escurridizo como un rato. No, non vai por aí. Hostia, de Xa, Guisante. pero O xogo de por darlle palabras- unha justificación. O xogo de palabras Guisambele tamén. Como era eso de que cando lle toca pagar a él non vai xa nin do coche? Escoitouse Sí, por aí. Sí. escoitouse. ou aí- Que pague algo, Antón, ahora que ascendeu de categoría. Eros, danos os teus resultados da xornada. Pois como hai poucos, además de resultados, apetéceme repasar as copas. Veña, como veña. están todas as copas. Na primeira futgal, Victoria 6, Eume Deportivo 0, Óscar de Castro 4, e ollo, gol de Mandallo aí, abrindo a lata. Quen é ese? O Pico e Pala. Pico e pala, meu. Pico e Pala, meu. É un temazo. Grupo 5, Vilavoz 5, Taragoña 2 e Marín 5, Puebla 2. Cuidado, ascenso e relajación do Puebla, Aí está. Meteu os juveniles, o tipo. Te veu meter. Segunda futgal, Coruña 1, Ordes B 6, Olímpico B 3. Neste duelo de filiales, Andrés Gabriel meteu 4. En Ourense, Toén 3, Antela B 3, 3-2 e 3-3 no desconto. E o de Ferrol non houbo rei. Que estaba aí o 12 Barca da semana pasada. En terceira futgal, Coruña 1, Ciudad Jardín 9, Deportivo Cristal, que volve a aparecer 0. Copas, aí están. Estado das copas, porque nunca falamos delas, merecen, porque además houbo eliminatorias. Na Copa de Coruña, o 1 de maio, serán os oitavos, Inda co Carral xa pasou, e hoxe, a esta hora, ademais, Curtis Paiosaco. Dous tamén que se disputarán o día 7. Interesante. Copa da Costa, coidado, unha das copas con maior fanatismo do fútbol galego. Houbo xa en fase previa un Sporting Saia 2, Porteño 6 e 1 de maio comezan os 16avos. Na Copa de Ferrol, as semifinais que se disputarán o 1 de maio xa están postas. Rosalía Mugardos e Miño Oval. Case está aí o Cebarca. Sí. Tú cerquita. Rabia, Dari. Copa de Deputación de Lugo. O 18 de maio son os oitavos da de preferente primeira, pero de segunda e terceira xa ten semifinais, que serán o 8 de xuño. Folgueiro Río Torto
e Brollón contra o gañador do San Roque Becerreá, que se xogará o 13 de maio. Copa Deputación Ourense, 1 de maio serán os oitavos, pero la Purísima xa pasou a primeiros de abril, meténdolle 8 ao Raio Alaricano. Preferente primeira non empezaron, non sei se teñen unha copa diferente ou non. Copa Diputación de Pontevedra, o Cambados e o Ribadumia, o Cambados enfrontarase ao gañador do Ribadumia Beluso e o Cultural Areas ao gañador do Juvenil Ponteareas Choco. Non hai data das semifinais. E na Copa de Vigo o Racing Castrelo xa ganou en novembro a de afeccionados, así que así temos as cousas. E eu teño unha pregunta. Por que non mencionas a Copa do Sar? Porque non creo que non empezara. Crees mal? Empezou? Este mércores a Sociedade Deportiva O Pino recibe o Calo en cuartos de final. É dicir, Sí, mañá. señor. É dicir, mañá, Pues mira Contra que Marcos Mella. entre outros. Pues non me acordara. Bueno, traínos un xogo rapidísimo para acabar o podcast. Sí, vamos xogar ao mentireiro. Explícanos Básicamente. Ben a ti. De momento, moi ben. Sí. Vou vos dar unha temática e vos tedes que decir cantos nomes desa cousa podedes dicir. Claro, tedes que ir engadindo vos números. Pues, cabo, 5, Sí, entendo, sí, 7, sí. hasta que un diga mentiroso. Cando se diga mentiroso, o Vale, outro va. teno que demostrar. En canto tempo? O sea, mellor de 3. Vale. No? Venga, Tempo. rapidiño, va. No, mellor de 3. Vamos facer unha ronda e se a xente lle gusta moito, a semana que ven Vale, mellor. facemos outra, Vale, xa va. con Vieito. E imos ir con Algo fácil. No, algo difícil, pa quen. Sabores de xeado. Xogadores da Ourense, No, tempada... vamos ir con Eu chimpo mou, xa eu lo digo. Estadios de Galicia, que é unha que me gusta moito. Eu que a digo xente- 10. Pero en canto tempo? Non hai, isto... Non hai tempo. Pero entón podemos dicir ata 50, e isto vai ser un pouco máis complicado, non? Pues, Estadios de Galicia de Segunda Federación a preferente. Está ben, eu digo 10. Eu digo 12. Eu digo 20. Veña. Por flipado. Mira, No, pon un cronómetro, no, Bueno, non fai poñer falta eu. cronómetro, mira, o Bao. 30 segundos, preparados, Conta. listos, 20 xa. dixen, o Bao. Abegondo. Abegón? Abegondo. Ciudad del fútbol, chámese, Abegondo. Vero Boquete. E se das un pouco máis de tralla, Aseiros. dices. Teño que pensar moi. Podo ver os aclaros? No, no, claro No. que no. Van 4. Quédanche 14 segundos. Que dis, tío? Abegondo, quen é outro? O Bao, xa o dixen. Sí. Levas 4, tío. Da pena este tío. Pasarón. Sí. 5. Voucho contar, veña. Quédame un. Veña, que baches, perdiches. No, vou seguir. Que canto leva? O Couto. Xa van 33 O Couto, a Rivela, van 7. 7, veña. A Rivela. Quédanche 13, amigo. É que é un cante, A Madalena. Ponte dos Brozos. Julio Matito. 10, A Barraña. 11. San Pedro. Tío, está sufrindo. Home, Abisma. Calla. E iso. Abisma. Ai, ai. 13. O Morrazo. 14. Sigue. É que estou mal, tío, da cabeza. Levese a máis un minuto. Da igual. Barreiro. Alomba dixache. Vale, tens que decir Alomba. os 5 que... Vale. Alomba, Quedanche catro. Calabagueiros Sete. e campo de, eu que sé, o Iago Aspas. 18. Vouche dicir máis. Vouche dicir, o da Mugardos como é? Non me sale ahora. O Falta Jesús Baliato de... Bebeiro, Eh? 19. Mira, xa o teño. Falta de Bebeiro. O Monte. O Monte A de Queixeira. Para, xa. A Pinguela. Pepe Barrera. Xa. É que era moi fácil. O que pasa é que a min costa moito visualizar os equipos. A ti costache moito, en general. Vale, ata aquí. Nada, moitísimas grazas por ver o vídeo. Esperemos que vos gustase un montón. Acordádevos. Sabes que? Que? Hai que agradecer a alguén, Xa, claro, Sí, íbamos señor. facer agora mesmo un agradecemento aos nosos colaboradores. Neste caso, o primeiro de todos, o Club Up. Moitas grazas por colaborar con que Non Vale vos Furar. sirve para eses clubes que queiran pues, gestionar toda a vosa actividade deportiva diaria, as Sí, sí. convocatorias, todo. É unha app espectacular, Sí. perfecta, fermosa. Tedes o link na descripción e xa sabedes, eres unha empresa, queres promocionarte ou o que sexa para colaborar con nós,
pois poñervos en contacto e xa estaría. Nos as portas abertas de aquí. Sí, como sempre, xa sabedes, suscribidevos, axudades un montón, Facedevos miembros. non costa importante, nada, bueno, unha axudiña. os miembros sí, e deixade un comentario, que sempre se agradece moitísimo. Non comentades nada, tío. Non recrimines a xente. Ata aquí, Outra loucada. tolemia de Non Vale Furar, e como sempre, vémonos no seguinte vídeo Onde seguiremos falando do fútbol. Que máis nos gusta.